Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit more demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me. Gary y Richard, que tal, Carlita? Vaya merda de día hoxe, non? Escuitadesme ben, para empezar, non? Sí, non? Sí. Aí está. Que, a que andades? Non sei que vou xogar hoxe, verdad? Pasoume ir antes dos xogos. Teño que botarlle un ollo, pero non sei se seguiremos no Breakpoint, non sei que vou facer. A ver quen está. Hai un que está guapo, simulador de bomberos, ese pode estar moi chulo. Vou avisar de que xa estou, a ver si ven alguén. Si non, pois xogo solo algo. Que hoxe non iba a facer stream, pero como non vos fixen o lunes e dixen vos que iba a facer hoxe, pois... Vai, vou entrando no Breakpoint, a ver que tal. Que tal por Boiro, Carlita? Viches o combate de Topuria? Vino despois, o sea, en diferido. Tuvo ben. Era o que me esperaba, non me esperaba menos.
A ver si veñen estes. Pepe embarcounos. Pepe hasta dentro de 3 meses non está por aquí. Pero non sei se terá internet no barco. O mellor ten internet e podese conectar de vez en cando ao Discord. Teño que falar con el. Comprei 2 micros. O sea, comprei outro micro como o que teño. Claro que vos non o podedes ver. Pero teño 2 micros tochos aquí, a verdad. Que estaban de oferta. E nada, a verdade é que onde marchou? Pois non o teño moi claro. Sei que embarcou, pero non me deixou claro onde iba. Teño que falar con el, que non falei aínda. Non sei si... Tamén compramos un xogo, Cibran e eu. Compramos o... Como se chama? O... Joder, non me sale o nome. O The Forest 2, Sons of the Forest. Este ten moi boa pinta. Non sei cando xogaremos. Puxeronse en contacto conmigo. Buah, eso non vos lo contei. Sabedes quen se puxo en contacto conmigo? Puxose en contacto conmigo os creadores do Medieval Dynasty, do que xogamos Cibran e eu. Enviaronme un correo dicíndome que viron que facía contenido deles e que me regalaban un código para o DLC anticipado do xogo. Eu díxenlles que si o que querían era que fixera contenido deles, pois en vez de un código do DLC que me regalaran 2 claves para 2 colegas, e deronmas. E xa lles din e xa as canjearon, temos que xogalo. Dinlle unha clave a Merce e outra a Brais. Pero poden ser risas ese xogo. O que pasa é que ese xogo é moi complicado. É un xogo que telita. Buenas, Alexia, que tal? Sí, no, está moi ben. Eu a verdade cando me falaron quedei flipando. Por un momento pensei que era estafa. Por un momento... Ten moito brillo isto. Por un momento pensei que era o mítico correo de pinchen este enlace que te queremos estafar. Pero no, o sea, eran eles. Buah, hai un clipazo. É que hai un puto clipazo. Si... Vámoslo ver. O que pasa é que non sei como compartirvos ahora a pantalla. A ver se vos podo compartir esta. Dadme un segundo, Hai un puto clipazo que sempre que estou así de malas, vexo e non podo evitar reírme. Deixademe un segundo. Vou ao meu canal. Estame rayando puta play. Dadme un segundo, Aí está. Vou ao meu canal, vídeos, clips e comparto volo ahora. Que puta risas. Sempre, xuro volo, Non o vi ni unha nin dúas veces. Vino igual 40 veces e partimos puto cu. A ver se o encontro. Joder, non están destacados, tío. Está aquí, coño. A ver cando te escribimos de R6. Que lle den polo cu ao Rainbow. Que lle den polo puto cu Ubisoft. PC. Existe Frida. En los geoños. A ver si vos podo compartir a pantalla. Este é buenísimo. É que é buenísimo. A ver, webcam, pantalla. No, este non é. Propiedades. Esta. Compártolo. Pantalla. Este puto. Que non che vou facer daño, teño nada nas mans. Para un momento aí, coño. ¿Qué quieres? Para, non che vou tocar, xuro. ¿Qué quieres? Prométocho, mira, para aí. Para aí. Cásate conmigo, por favor. Ese puto clip, tío. Ese puto clip é que é buenísimo. Ese puto clip vai ir de caixón nun puto vídeo. Fijísimo, ademais. Espera, como quito isto? PC, aí está. Vai ir fijísimo nun puto vídeo.
Porque xuro que o vin 50.000 veces. É que parto mo cu cada vez que o vexo. Pego aquí, pegar. Ese, xuro, moi bo, moi bo. Encántame ese puto clip. Para mañán teño vos clip de... Bueno, vídeo de... Bueno, non vos vou decir de que xa o veredes mañán. Buenas, Torfi, que tal? Está... Que é eso? Un puto bicho. Espera, hai un puto bicho na pantalla, xa está. Xa chegou o mandador de mensajes en alto. Como que mandador de mensajes en alto? Non o pillo. O vídeo vai se chamar Como non pedir mateimonio. Deixademe poñerlle aquí unha cousa... Oxe que toca, pois esperar primeiro que se conecte a xente, porque non sei que vou xogar. Si non ven nadie, pois xogo solo algo que sea, dame igual. Pero apetéceme xogar, igual xogo o Breakpoint eu solo, non sei. Ganas de Breakpoint teño, non sei, aí está, Cibran. Non sabía que me iba a gustar tanto ese xogo con xente, porque eu xa o pasei. Pero con xente é moito máis divertido. De por vida 21. Toma piesto. Coco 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 coco. Ahora péachelo. Derse hijo de puta, Brais. A ver, conectadevos. Quen queire xogar que se conecte ao Discord. Cibran, Brais, Pepe desde o barco, Merce desde o avión, donde esté. Por que deixei de escoitar a Play? Ah, vale, está. Pepe embarcou, Torfi. Pepe foise nos 3 meses en barco a la deriva. Si, agora vou comprar a Play e o xogo para a Play. Que xogo para a Play? O que che pasei é de Steam. Puto burro. O que che pasei é de oferta de 12 euros de Steam. Eu xa o teño en PC. Pepe foi xogar a hundir a flota. Ou se non xogamos... Pero dixéchedes que non ten crossplay. Pero que eu teño en PC tamén. Eu teño este xogo en Play e en PC. E Cibran dixo que daba igual pillalo en PC. Que é divertido. A faltadiña de respeto que non falte. Iria non creo que xogue hoxe. A min solo tedes que decirme para instalalo. E creo que se pode xogar en PC con mando tamén. Si se pode con mando, xogo con mando, que a verdad que me acostumbrei. Vou poñer aquí... Bueno, eu estou no Discord. Cando ustedes, quen queire xogar, que se meta. E vos que non contades nada. Que das vosas vidas? Estades aí mirando, calaos. A verdade é que hoxe non teño pensado... Conéctate ao puto Discord, puto burro, deixa de falar polo puto chat. Escalamos. Como que irades, dame igual. É que puto burro de mierda, tío. É que vou cerrar stream. Non tiño moitas ganas de iniciarlo hoxe e prometímolo, estou aquí porque vos lo prometín. A mí non me chilles. A que xogo falando por aquí? Si, os collóns, hijo de puta. Por vai tener tu puta madre. Fago chumbaneo e pista. A ver, que entro aquí a facer o tonto po chat. tal? Hola chat. Que tal se Si non Davis enfádase. Que tal se me escoita no micro? Que tal se me escoita? Davis burro, que estás muteado no Discord. Ah, vale, sí.
Correcto. Que tal sin escoita? Que che pasa a ti, puto burro? Que tal sin escoita? Moi ben. Pois a ti escoita se che baixo, é verdad? Bueno, porque teño o micro do casco. Que tal sin escoita sin invención? Meu, deixa de falar así que me rayas. Que imos xogar? Que queredes xogar? Non sei, está... Iria, vas vir ou non? Ah, piragua. Confirma, Iria. Xa que está no chat. Iria propuxo un xogo, pero está Brais, Iria. No, si entra ela, que entre ela, a min non me importa. Eu estaba tan tranquilo vendo o stream. Casi se me cae a tapa da botella. Bueno, mentre non se cae toda a auga por encima. Brais non ten Buah, play, mima no. Iria, en que ano vives? Regalade unha Play a Bryce, crowdfunding. Mete de suscriptores. Play a Bryce. Pero os cachas, en vez Roubando o carto a Davis pola Pero cara. en vez de poñer o que vale a PlayStation Pass de 1500. Ah, bueno, si Ah, tamén bueno. ten carto Davis, perfecto. Claro. É que a Play dá cara ahora, subeu. Subeu, pero non vai salir a 6 dentro de pouco. Ah, pero subeu de Buah. precio, non sabías? Vai salir a 6... Outra vez? Non, outra vez non, coño, subeu unha vez. Xa bué. Bueno, hasta que chega a 6 xa descatalogaron os xogos pa 4, pa moitas, Eu entendo que eso quere decir que en breves irán anunciando cousas da 6, non Eu sei. digo che que hasta 2027-2028 non hai Play 6. Que anuncien, Van a comprar Cristo. Buenas, Gustavo, que tal? Un PC para Iria, ves? Ese Buah, tamén era xa boa. estamos aquí pedindo moito, Home, moito tampouco, Bueno, meta de suscriptores, 4.000 euros. A ver, que queredes xogar? Que queredes xogar? Pronunciadevos. O que che sara dos huevos. A min dame igual tamén, se hai que pillar vamos eso, por píllase, Rainbow. Po Break, poñen ese. Por Rainbow. Po normal. Mira como calo, hijo de puta. David, Amigo. escoita, antes de que sigas falando. Ti daste conta de que teño o teu stream posto e veixo a cara que pos, non? Hijo de puta. Que pensas que son parvo? A ver, que queredes xogar? Que me dá igual. Outra vez. Compras o Breakpoint ese, A ver, cómpralo ti, tía, Cibra. apetece cho Break, pois veña. Vou no instalar. Ubisoft Connect. E para xogar como anda Play? Sí, Porque xa non dou unha co teclado co ratón. sí que se pode. Perdón, co mando, imagínate co teclado co ratón. Sí que se pode, meu. Respetec. Library. Descargar. Epa, actualizaron o repo. Instalando. Sí, xa lle dixen onte a Davis. A ver, Breakpoint. Instalar. A ver, vou buscar o enlace ese. Continuar. É este. A 11.99. Sí. É o que che pasei polo grupo hoxe. Me Está instalando. Está caro, No, está ben, coño. E non hai plataformas Por certo, comprei alternativas? o... Moito che gusto comprar. Home, porque me dixeche Steam, mamón. O de Forest 2. Ok. Ah, Buah, esta man comprei. Está guapísimo ese xogo. Dixen yo ante, a Barraiz. Tamén descargando, 54 gigas. A ver, pero página. Sí, imos Que si, xogar ao meu, Breakpoint. que teño a edad de sobra para abrir esta puta merda. Seguro? Non sei. Mima, onde está 1995, me lo daba encontrado. Eu estou Ala, vai. intentando ratear o máximo. 12 euros, aí ala vai, viejo diz. Mira, en Instant Gaming está a 9, creo. Paso porque me dá unha pereza poñerme a Si, é verdade que a tolear porque eso despois é un Cristo que si conecta, que si non conecta, connecting people, paso. Sí, é verdad. Nokia. A ver, si foran 10 euros de diferencia. Está rebaixado das drogas, así que 10 está minutos tarda en instalar, está instalando, Ala vai. Que si, con PayPal. Temos que mirar o Pacify ese que dixo Iria un día para xogar con Iria. É de 3, non, Iria? Miramos o que che sala dos huevos. Son Está hater hoxe, Cibran, 3,99 xa. No, estou chill, Estás chillando. De feito veño un pouco eléctrico, Meteron un dedo no Tormenta electrónica, pode ser.
Tormenta electrónica, pode Que ser. teña as neuronas un pouco desconectadas, creo que me estaba facendo máis. Moitas gracias por ese Prime, chimpafijos. Gracias Moi por bo, solicitar. Gracias por solicitar ese Prime. Moitas gracias. moi bo conductor de Fórmula 1. Can? Masa. Flipas. Molaba Que tamén. sei que vos acepto. Pero que non hai divertidos, tío. Xogos de carreira divertidos. Molaba. Ai, paseiche un guapísimo, meu. De que? De coches de radiocontrol. Pásamo e mirámoslo. Pero para Play. Pero si xa cho pasei. Cando? Ah, por Instagram, dis. Vale, Me vale. falte, Dios, que non ignórame este hijo de la No, gran- vi, no, Ai, pero ai, que ven pensei aquí que che fago caso Me eu, meu falte. neno. Ven Como aquí, que ven descargando dos? Descargando dos, no? Pensei que decías que me pasaros o enlace, sabes? Onde están as dúas descargas? aquí. Chimpafigos, está chulo o nombre. Os servers de GTA Carreiras, eso está chulo. Cibran, hoxe todo de Que? chill. Cibran, 10 minutos despois está insultando a Davis. Non ten que ver unha cousa ca outra, porque a veces David saca o peor de min, ten esa habilidade. Pero eu caro moitísimo igual, Unha cousa non ten que ver ca outra. A nosa relación é, si, nós entendemos. Correcto. Mira, está Bryce de testigo. Podemos discutir a matarnos e aos 20 minutos estar tranquilísimamente un de lado do outro, jiji jaja. Correcto. Hasta abrazados. Sí, sí, sí. No trates de entenderlo. Non me quedou claro si Breakpoint no PC está, pero xa cambiou a categoría e iría tranquila. Sí, Moi bo sí, a traballo. verdad que foi un pouco lioso. Falalle ben a Iri, Hola, Alex. Respeta. Axel. Acabas de chamarlle Alex. Sí. Perfecto. Outro novo bautizado. A partir de ahora eres Alex. Cajo en Dios, que rápido descarga no ordenador. Eu pensei que descargaba rápido Ben. na Play, pero no ordenador é unha puta animalada, A min quedame 7 minutos. A min 12. Joder. Non hai rima aí. Facer pedal aquí, David, xa que nos contas? Contanos algo interesante mentre esperamos a que descarga o xogo. Pois que cada día teño máis... Existe Frida, Des- en geonllos. Más desto que- Máis desesperación. Que, miro que, espera. Arroba- Epa, e todo bailando. Epa! Non hai crossplay Iria neste xogo. Podía velo que un día moitísimo, pero non hai. Estabas na piscina hoxe? Ou non? Pero aí, se queres xogar tú xoga, que eu non teño problema. Fui na bicicleta a piscina e volvín. Por? Ah, pois eu teño unha noticia que darche que che vai alegrar o verano. Cal? Volve a abrir o padriño. Oh. Cunde. Vamos a hacer unha cousa. Seguro, Iria. Si cerro isto é máis rápido. E o WhatsApp tamén. 6 minutos. Efectivamente, vai máis rápido. ¡Vamos! Eu me E imagino Zara a Discord Davis tamén, e Cibran moldeando barro. Genio como de en la Ghost. informática. Que dixo de Cibran? Eu imagino a Davis e Cibran moldeando barro como en Ghost. Non pillei esa referencia. Eu tampouco. A mítica escena do Titanic. Do Titanic. Canto me queda? Pa que? 6 minutos. Un diante do outro, pero facendo figuras de barro. Que cojones falares, meu? A peli Ghost, non vin esa peli. Buah, Non lle gustan as películas hai que tan volver a tontas. pasar o puto tutorial do xogo, Que dis? Mira ti, Ah, claro, pobriño. claro. Bueno, Leva non hai literalmente tutorial, non un hai minuto. tutorial, é a intro. O sea, literalmente podes xogar desde o minuto 1 xuntos, pero... A mí fixome gracia, desde que eu te entrei no directo, Davis leva un total de 0 frases do lore. Ah, eso de non unha barbaridade, É que verdade? non nos interesa. Eu xa pasei o xogo, Pero xa unha o sei. auténtica barbaridade.
Eu teño o platino dese xogo na Play, xa sei a Teñen historia. Conto che o lore, si queres, Brais. A ver. Mira, pois teñen movidas, pero movidas tochas que flipas. E hai bases polo... Movidas tipo Ribeira. Más tochas, moito máis tochas, falamos de... Más que Toch que Ribeira, cuidado. Sí, porque en Ribeira, polo que puden ver, o que había é pistola solo. Pero aquí hai pistola, escopeta, mortero, helicópteros. Aquí está o pack completo. Aquí non andan con mierdas. Hai Aquí drones. si vas onde... non, hai de todo, hai de todo. Os drones son unha chulada, sobre todo os que son de nivel 100. E se reventan, amigo, que é unha cousa. Normal, No, cobra pero delta. Eu digo ese a clip. Brais vai molar moito o xogo, porque é como moi de rol. Tes armas con niveles, roupa con niveles, sabes? Vai molar moito, xa verás. Vou apagar a PlayStation, un momento. Mortero é un arma, Iria, que lanza granadas desde un punto. Dios, explícase como o libro aberto, este chaval. Mortero é onde poso o allo picado, mas o perexero con pouco de aceite empezas a machucalo todo. Tamén, é unha palabra que vale para moitas cousas. Machucalo. É o cemento. Eu do cemento xa non sabía. O Go Record é a illa de Rosso día festivo. É unha animalada. Podemos facer unha porra de ver cantas palabras cambia hoxe. Eu digo que entre unha e Ah, non, 600. eu estaba me rindo do mensaje. Ah, é que Non me todo é rirse de min, Cibra, non todo é rirse de min. Xa sei Non que me río de ti, ti non serías ríome feliz sin rirte contigo. de min. Ríome contigo. Bueno, se máis tarde queredes probar o Pacify, ou mañán, ou outro día miramos. O Pacifi. Pero o Pacify, infórmate se ten crossplay, Iria. Un momentiño. Debes ter experto en armas de confianza, porque eu... Oh, que de medo, mi má. Estou por marchar para que xoguedes a isto. Ou é de varios? É de varios, claro. Mi má. Cibran, deféndeme ante o último comentario de Iria, por favor. Cibran creo que se foi, un segundo. Me cago en Dios, cando ten que estar non está. Porque eu propuxencho, pero se non veño non lle dis nada a Cibran. Hostia, O que? que duro. O que? Pero deféndeme ante o que acaba de decir Iria no chat, por favor. Non vexo o chat. Meu! Puxo iria, porque eu propuxencho, pero se non veño non lle dis nada a Cibran do Pacific. Sí, que mo dixo. Ala, lista. Pasoume por WhatsApp. Non sei, habrá... Casi 2 horas. Muiño. Cibran. Ala, Iria, que dis? Pide perdón no chat. Quero que escribas perdóname. Amo. Bueno. Ala. Mira o dedito, mira o dedito, mira o dedito, mira o dedito. Xa cagou fora do caldeiro. ese clip que dá ben para un gif. Cal. Davis señalando así co dedito á cámara. A ver, esto descarga o que? Todo o Ubisoft vai mal, tío. Todo o puto Ubisoft vai como ao cu. Pero que te queixas, meu? Que te estás descargando 57 gigas en 15 minutos? 54,61. Eu teño un Ubisoft. Non o teño. Como que 50 casas con... Ah, non, eu teño un Steam. Vou apagar a Play Vale. e iniciar no PC. Veño ahora, señores. Ah, eu que che sala dos huevos. A ver. Agora escoitenvos. Non me colleu, non? Agora escoitanvos, Creo que no. Perfecto. David, non botes por fora. Caso cerrado. Unha vez que tes razón, Caso. non compensas as Pechado. que tiñeu. Vale. Cambiar. Ahora iria procederá a soltar o insulto máis original. Brais, sigues abrindo os sobres do TGC? Fua, verdad que no, Fai que non entro nese xogo. Joder, meu. Tens que pasarte a Magic, Cibran. Hai que facer a conversión completa. Espera que no TGC é máis fácil. Porque é máis fácil. Porque xogar é facilísimo. Ah, bueno, sí, o xogo sí. Ora de cales cartas son máis bonitas, aí xa teño dúdas. Magic. Merda. Sin duda É que as alguna. cartas especiales do Pokémon son moi chulas. Encendín a Sí, puta bueno, Play. hai unha número de cartas especiales en Magic que podes flipar. De todo tipo. Deixa de... Ahora, seguramente sexan máis caras. Fijísimo. Deixa de me apagar a Play que encendín sin querer. É que teño, É como fago para... teño que conectar o mando
E como se fai eso? Porque eu é o meu primerito día. Si, eu tamén. Como conectas o mando? O mando Agora, no, ao PC, funciona. un momento. Deixadme apagar a Metes. Play. Conectas o USB no Non, ordenador. non mo xa está. detectou, tive que colleu mo Play. A ver, espera. Ah, claro, vos tedes que desvinculalo da Play. Hostias. Ah, como se fai? Non fai falta, con chufalo a USB o PC debería de detectalo. Sí, Ah, sí. pero fajo unha trampa buenísima. Desconecto a Play para que non se encenda. Ahora, Si aquí eu podía estar na NASA, o que pasa é que non quixe. esa é boa, Claro. Esa é buenísima. Outra cousa non terei, pero... Acabo de ver en YouTube un vídeo que o título é Así de fácil es ligar en Miami. A min xa se me complica solo polo idioma. Non nos interesa ligar. Voulle dar a Play. Está chulo que lle comprache os drift esos para o joystick. Si, sempre os teño, porque me máis cómodo. Resbálame menos. guai. Ten os puntos eses, uns puntiños aí, verdes? Claro. Sí. Ti tes este mando tamén, non? É comodísimo, unha animalada. Sí. Pero igual é polo cable, porque este é un cable de carga, non de datos. Deixademe ver se... Eso non os comprei eu. Ah, perfecto. Deixademe ver se con este cable... Sudou do mensaje totalmente, Iri. No, Nin caso se fixo. no, esos comprei no seu, tiño o seu. Os verdes comprei no seu, ti regalaches mo mando rojo. Estás che empezando a ver o streaming raro, creo, Davis? Porque se está iniciando o puto xogo. Ubisoft, me cago en tu puta madre. Ai. Ahora vese ben. Non queremos promos con Ubisoft. Non é unha Que lle opción. den polo cu, na puta vida. Nin unha camiseta de regalo, nin hostias. Que lles den. Bueno, pois unha camiseta se me dan poño, Davis queima San Xoán. Está mindo mal o xogo, está facendo cousas raras. Véseme ben, non? Creo que sí. A ver. A ver, saluda como o Papa. Mareime. Que faz? Saludo como o Papa e giro o cuello. A ver, el juego, propiedades, breakpoint, aceptar. Ben nunca, pero bueno, pode pasar. ¿Por qué se ve así, Ubisoft? ¿Por qué se ve así? ¿Por qué se ve así? Vale, funcionar o mando. O mando funciona. É para que aforres sitio na pantalla, hostia, ahora podes poñer, pois eu que sei, unha carreira de galgos nun lado, un partido de fútbol no outro. No, esto tiene que ser algo de... Espera un momento. Ten que ser algo do xogo, de... Chat, que vos apetece ver nos márgenes negro? Opciones, mira, opciones, resolución, ajustes, vídeo, pantalla completa, ves, resolución ten que ser 1080, un 920 por 1080. Davis, o que podías facer, que non xo dixen outro día, acordeime. Cando digas que estás en directo, podes poñer un everyone ou algo así, que así notifica a todos. Pero tampouco rayar a xente, hombre. Bueno, hombre, o que este nese Discord que entre. Esperade, Así que aínda que sexa saludando. Bryce, un vídeo teu bailando. Era o que me faltaba xa. A ver, espera. As peores cousas que se me dá xunto con pintar e debuxar, bailar. Mantener, aí está. Vale, pois en teoría isto vai ben. En teoría vai perfecto. Á dereita unha foto miña poñendo a chica máis guapa do mundo e debaixo uns recortes dos músculos de David. Teño unha boa noticia, Cibran. Cibran? Cibran creo que non está outra vez. Pois Sí, estaba silenciado. teño unha boa noticia. Como teño o xogo en Ubisoft, hardesame a partida da Play e sigo no nivel que estaba antes. Me cajo na puta. E ti? A ver. Inicio o xogo, a mellor si que o tes. Eso Si non é estou unha boa noticia descargando para min, aínda, que como empezo de inicio? cero. Como? Bueno, pero nós enseñamos. Da igual, Bryce, que desde o nivel 1, o sea, desde o principio o xogo é libre. A min Cibran que me enseño o que queira. Epa! Iría... A min dibuixar se me ven moitas horas de práctica no instituto.
A min tamén, un día enseño os meus dibuxos. É verdad que Davis dibuxaba ben. David Só vi dibuxa. un par de dibuxos, macho. Píntame, David. Podes pintar... Píntame como uno de tus chicas francesas. Entendeches a referencia. Cando estedes avisádeme. Quédame Estou 3 abrindo o xogo. minutos. Vale. Ao final adiantei pola esquerda, Cibram. É que va fenómeno. Davis, probaches o pinturillo? Ah, no, non me Creo que quedan 3, quedanme 7, 10, 20. A ver, que suba máis. Que lle pasou a descarga esta? 4 horas e media. Bueno, esperamos. Non te preocupes. 5 horas e media ahora. Pausa, volve a iniciar. Da igual. A 1 da mañá estamos pa xogar. Que acaba de pasar aquí? Pausa. Eu mentre vou pasando o tutorial. Madre mía, É subiu que agora. Madre non mía. hai tutorial. Hostia, o pinturillo estaría ben entre vós. A verdade que sí. E hai un... non me acordo como se chamaba. O Gartic Phone, hostia, non me acordaba. O Gartic Phone é bastante completo nese sentido. Un segundo. O carallo que estes me levan moita ventaja. Que no, Brais. Tan siquiera Davis. Joder, que sí, Davis, si non me viche dibuxar nunca. Ah, Parece un neno de 5 anos con problemas psicomotrices. É que merda, o gracioso é dibujar como a puto cu, dibujar ben non mola, tío. Pensei Nese que, xogo. pensei que decías no Breakpoint, joder. Un segundinho. Ah, no, Breakpoint nin puta idea. Verificación en 2 pasos. De locos. Me cago en Dios, é que correo tiña eu en Ubisoft de mierda. Por que me pido ahora verificación? Que raro se ve en PC, non? Vale. Vese ben, vese ben. Verifícame. Joder, si xoguei, entrei onte o Rainbow porque íamos a xogar non pediu isto. E agora vinculo isto con Steam e pídemo. Joder, Escoitadme ben? Sí, escoitaseche perfecto. Gracias, corazón. O Monopoly Raxito creo que vai un pouco mal, En plan, é moi divertido, pero o xogo está moi mal implementado. como... Merce tuvo que facer unha, non sei se era unha promo ou algo deso, e o xogo en sí funciona moi mal. Cérrase solo, non garda partida. Cibran, fala un momento, porfa. Que queres? Listo. Nada, estaba vendo como se ve. Xairi, a min tamén o sea, chamou moito a atención os gameplays que vin de Monopoly, pero é que non vale a pena. Creo que é bastante caro e cérrase moitísimas veces. A min pasouseme 3 Verá, veces nas por- negociacións estas, Si, o Monopoly que se cerra continuamente, Dave, si. Estábamos falando deso. Ese tiña a boa que lle pinta de ser divertido, Que David, sí, pero o dime, xogo paso- está moi mal implementado. para xogar de HSG, o Vulcan ou DX11? Non teño Steam. Non me saliu eso. Cuidar de DX11. Me la juego. Pero Eu dinlle Vulcan aínda non abriu, de momento. Ah, perfecto. Eu o meu tampouco. Molaría un stream deste grupo de enorme personas xogando ao Trivial, si. Non se ha detectado... Eu tiña un xogo pensado para xogar así en grupo, pero a ver se lles mola isto se xuntamos bastante xente. Pero é de mesa, é de... en físico. Como que tiño que descargar un play? Me cago na puta virgen. Si, é que despois abresche Ubisoft. Me cago na puta. Claro, son cousas que os de PC sabemos. Claro, pero o Cibran non. Xa, por eso nunca hai en que vos non. Bueno, David sí que xoga a todo. o de tirar cartas e tes que quedar sin ningunha. O da mentiroso mosca este, no, dis. O da mosca ese, Brais. Que... Ah, no. Ese estaba chulo. Pero hubo un percance polo camiño con eso. Eu decía o lobo. Non sei se algún de vos sabe como vai. Sí. O Sei cal é, non sei raposo. como vai. O lobo penso que iba a ser un vídeo que iba a quedar moi guapo. Pero hai que xuntar, pois eso, o xogo, por exemplo, pon mínimo 8 personas. E normalmente
Normalmente un noveno fai de narrador en alto. Sabes que podemos facer que seguramente a Merce lle cunde moitísimo? Espera que me vou quedar sordo co xogo. Dios. Facer stream xogando xogos de mesa. Home, sí, claro, pero estaba falando deso, David, de xogar a xogos de mesa. Claro, pero decir facendo stream, que igual mola. Claro, claro, eu falaba de facer un vídeo do lobo. Ah, vale. Que para eso hai que xuntar moita xente. Pero sí. Ten que probar agora os xogos que lle mandou Júpiter Ourense. Toma, metiñe promo no canal de Davis, veña. Ah, dame igual, podes a que queiras. Estades abertos. No, home, no. Mencionade aí o canal de Merce. Mandaron os xogos a Merce, hai que probalos. Como se fai para mencionar canales aquí? Que eu non sei facer eso. Shout out. Pero eso que fai? O sea, non entendo. Puta, poncho unha Como que mención tiempo arriba de de todo. Pero Sempre fai un minuto ni lo abrín. chejalle a ela ou algo, notificación ou algo. Pois non sei, a verdad, como a mí non me mencionan. Vale, pois preguntareille, tampouco é para molestar, sabes? Bueno, vou mencionar a min, a ver se me chega. Joder, teño algo nun puto ollo, meu. Teño que esperar 2 minutos para mencionar a outra persona. Press to start. Connecting people. Ai, Non quero formar parte. Por que non me abro o puto xogo? estáselle enfriando as balas, Detéctache que eres francés. Tens que abrir, home. Como que non che abre? Que non se me abre. Pois Prometo que non se me abre. compártelle pantalla a Bryce que che bote un cable el, porque eu non podo mirar A ver, dalle. Espera. Comparte. Joder, macho. Vou cerrar este tiempo e volver a abrir. Vou ver mentras as armas. Vai mellor o xogo en PC, o sea, os menús tardan menos en cargar. A metralladora ligera. É que doulle a jugar e deténseme solo. MP7. Comparta aí, jefe. Ou. Aí está. Pasaron polo Discord Merda, o GIF de Davis señalando. A ver, bueno, a ver eso despois. Ai, cerrache a transmisión. Espera, porque me confunde pantalla, que son os dios normal. Aí está. Desmontar. Claro que Teño isto aberto. me detecta Sí. o puto mando como se fora de Xbox. Hijos de puta. É hora de olle xogar. Ah. É mira o que fai. Cerra o Ubisoft Connect, a ver se che vola a pedir algo. Pero cerro abaixo á dereita, na flecha de arriba. Abaixo, máis, fora, en Windows. Ao lado do micrófono. Aí. Me cago. Raxito, non fales agora. Aí, quit. Aí está. Ahora dalle a Steam outra vez a xogar, a ver se che pide algo para linkear. En serio. Sí. En serio me estás dicindo que por eso non me abría? Que vayan a tomar moito por... Vale. Mira, a verificación de merda. Eso é para linkear as contas. Xa me parecía. Que pesadilla de piña, tío. A arma que teño... Non teño pistola de Sam Fisher. Non a teño aquí. Teño de Serigel, chaval. Como sona isto disparando? Buenas, Marcos, ¿qué tal? Ahora vou intentar... Buah, qué bonito sona isto. Experiencia normal ou experiencia inmersiva? Digoche ahora, como teño configurado. Teño normal. E despois, en nivel de equipo sí. Bueno, se miras o stream ves todos os ajustes que teño. Porque a mellor poderos configurar igual que a min. Parámetros normales, nivel de equipo... Ah, vale, espera. Nivel de equipo sí. Extrema. Pero vos estás mal da cabeza. Non sei por que está extrema. A verdad é que non sei por que está extrema. Estaba así outro día. Vale, personalizado non podo copialo. Voulle poñer avanzada en vez de extrema. É a comando como fixaches, David. Conectáchelo e xa está. Si, teño conectado por cable, tens que xogar co cable. E ten que ser un cable de datos, porque hai USB tipo C de carga solo e de datos. Non sei, eu teño un cable. Si vale ben, e se non, tamén. Ti proba. Pero é cando estés unha vez dentro do xogo. O cable vale que sexa de carga do móvil, tranquilamente. É que hai cables USB-C, si son moi delgadiños, que non teñen para datos, solamente son de carga. Pero ten que ser moi cutre o cable.
Eu tiña que... Non podo poñer o mismo personalizado que tú, Davis. Ti, con tal de que lle poñas O que te unas parámetros... xa está. Claro, parámetro nivel de equipo sí, parámetros normales a chega. A ver, meu, Vale, tarda iniciar. 40 anos en abrir este puto xogo, Invítote. Pero unha vez, Ubisoft. unha vez dentro vai mellor que na Play, moito mellor. No, xa pode ir polo que tarda en abrir. Como Ai, é? non mirei máis. Non sei que fixe. Ah, vale, si, está. Os shaders tardan a abrir. Non sei como eres en Ubisoft, Bryce. Pero si metes agregado do Rainbow. En Ubisoft, no. Sí, Oh, no, é donde... pero claro, tú estás no... Bueno, deberías ter, non sei. A ver. búscame ti si podes buscarme. Porque Busco che, que fago? Berro por ti. é que non sei onde podo... Oh, que xa se conecta solo. Maravilla, chaval. A ver. Teño da Miza, teño... Como eras ti en Play? En Ubisoft. En Play, en non sei. Ubisoft, en Ubisoft. Aquí estás. Pero ponme que estás offline. Como que offline? A ver que pasa. Estado en línea. A mí ponme que estás offline. A ver. Amigos y más, amigos conectados 0. Hola, boas. A ver, Shift más F2. Shift F2. Social. Ah, vale, estás aquí. Vale, invitar. Invitar al juego. En coach. Sí. A ver, Como un Nintendo. Invito-che, Cibrán, o espero. Era. Vale, visto. El US-6 se ha hundido de forma misteriosa cerca del archipiélago de Auroa, hogar de Skeltec. Bien, esperente que chegue a miña segunda filla. Tantas cousas para configurar. Eu usei cable de datos Nela non suda. ves que lle pasei información genética. Que? Por deixar de compartir, Cibra. Vai chir mellor. Me daba conta. Cando me digas... Operación Greenstone. Non sei se A está... ver, meu, non sei deixasme se- abrir o puto Discord. Personalizar aspecto, o meu momento favorito. Me cago en su puta madre. Si me deixara abrilo sería a hostia o Discord ahora. Aí está. A ver, vou facer a persona máis enfadada que haxe. Xa está. Que si, meu. Que viene de Palencia. Creo que xa podes invitar cando queiras, Davis. Vale, vou. Social, Cibrán, invitar al juego. Chejouche? Espera. Por onde me invitas? Non sei. Por Ubisoft. E cal é o Shift F2? Neste teclado é Shift ou a tecla que está entre Control e al dereito máis o 2. Esas tres teclas. Dalo aberto. Puta merda de invitacións son estas. Me cago en Dios. Díchelo aberto. Pero por que non teño o meu personaje? Espera, porque está facendo cousas, meu, que non teñen puto sentido. Eu teño a conta vinculada de Ubisoft. Eu tamén, pero meteuseme nunha partida só porque sería os dos cojones. É que sempre se vai meter nunha partida cando elijas personaje. Despois teste con No, meu, meteume como se non xogara nunca. Pois será que non a tes vinculada ou si? Me cago en Dios, David, acaba de vincular, eso non podía abrir o xogo. Ah, saltei. Pero tes a mesma conta do Ubisoft no PC que Sí, claro. na Play. Mira, me cago en Dios xa. Da igual, home, coño un personaje calquera. Que total, cando matemos a tipos xa tes as armas a nivel meu. Que quero salir de aquí. Me está me estresando. Davis and the Davis. É que non sei Oh, por que sí, saltou compra. tan rápido, tío. Tío nicho este Bryce.
Eu aceptei, pero saliume todo de elegir personaje e tal, Pois acabo de caer. entonces, cando caigas, volvo a invitar. Ah, unión a Davis, espera, ahora. Vale, que tiña que elegir personaje, crealo e todo. Vale, sí, despois. estás conmigo, estás conmigo. Ei, é os meus personajes! De un dron para aturdirle e infligirle máis dano. Pero se tiña a miña puta cuenta vinculada, meu. Por que cojones non teña a miña cuenta vinculada? Non sei decirche. O sea, a ti Sánchez partidas e a mí non. A min son o meu personaje, sí. Son o meu Pois a mí non me salen os meus personajes. Pero da igual, home. Como se drifta? Da igual, claro, como ti tes tú xa, hijo de Eu gran non, puta. non contaba con telo, e daba igual, sabes? Cago en Dios. Unha vez puta que merda, meu. unha vez que te unas Putísima mierda de compa... Eso sí, experiencia normal, Ai! pa o nivel que teño. É que me cago en su puta madre. Que patada na boca. conducir. É lioso porque che pon os botóns da Xbox. Como dixaches que era para unirse, David? No! Invítoche, espera. No, para abrir o menú ese. A tecla que está entre Alt e Control, Shift e 2. Invítoche outra vez se queres. A mí non abre nada, meu santo. Cibran ten a virtud de ser a persona que máis lle coste ten problemas para todo, meu. A que cerro o xogo? É o de bolo. Eso pode disparar, os do helicóptero. Depende do helicóptero. Buen daño aí, Davis. No, non me fixen daño. Sí que te vin eu, sí que se ve a barra aí á dereita. Un pouquiño, sí. Ei! Que me dispara. Son eu. Ah. Non che dou, non? No. Estou facendo ese, esquivando todo. Cibran, préndelle lume a todo. Din aquí, Davis chamándolle burro. Lástima fora. Jana non me falta. No, aquí un respeto, eh? Teño que aterrizar aí ou vame disparar? Depende da zona. Non sei, teño un punto no mapa e dime que o investigue. Onde estás? Ai non, é así. Aeródromo. Para baixo. Vou me teletransportar a ti. Ah, podes facer iso? Sí. Pero non sei en que botón. É que me lía que pon os controles do mando de Xbox. Pero por que subes se te estou mandando baixar, cona? Escoito baixísimo. Aí está. Cibran, como ves os do Ubisoft, creo que o manda pa casa con 2 biquiños. Lástima fora. Estou contigo, Bryce. No helicóptero? Escoito No, baixísimo. abaixo. Por qué? Hai xente por aquí, eh? Bueno, que me deixen aterrizar, tranquilo. E onde podo coller armas? Pois os enemigos, mátalos e vas escollendo. Equipar. Merda, non ten silenciador esta arma, tío. Teño que cambiar. A ver, equipar, coño. Hostias, que difícil. Que? Merda, estou cun arma sin silenciador. Dios, Non me escoito deixa. baixísimo, Non me tío. deixa equipar a P90. Ah, vale, agora. Tabor, perdón. Vai ser. Pelea a muerte con cuchillos con Ubisoft inteira. Fala un momento, Bryce.
1, 2, 3, ABC, punto. Hoy ¿Otra vez? para mí es un día especial. Hoy saldré por la noche. Vale, perfecto. Invítame outra vez, David, por favor. Vou. Ahora puedes optar por seguir la historia o iniciar la conquista. Eu dinlle Que seguir fago? historia. Continúa con la historia. Invitar al juego. Chegouche. Non reventaxe o helicóptero, non? No, está ahí. Mira, aquí, cando vexes caixas destas, ábreas. Xa sabrín. Ah, vale. Ten unha P90 eso, non sei como se chama. Sabes cambiar de arma, non? Como non pode abrirse No, esta no. puta? Dalle ao menú, abre o menú. No apartado de equipamiento podes ter dúas armas principales e unha, e unha secundaria. Espera, que de momento só teño unha de cada. En total. Xa. No, lancei unha granada, son eu, sin querer. Perfecto. Ni siquiera non matacho o helicóptero. Hai que ir al... Bueno, podíamos ir no helicóptero. Invitaxesme a xogar? Que fixeches? Foi sin tío? querer, foi sin querer, foi sin querer, foi sin querer. Vin sin querer. Cuidado, Que é estos? poder entrar caja en una puta virgen. Que son estos sí? Como descarto eso? A ver, onde andan os chavales, que xa estou por aquí. No búnker. Aí está. Únete a nós e cando estés con nós, pois imos. Non é o teu personaje, non? É outro novo. Que vai ser? Non me deixo collelo, ca un pisófena. Tú recórdalle, Davis. Non, home, eso en canto vayamos a unha zona con armas tochas. Como máis de mala hostia. É que o nivel aquí non é como nos outros xogos. O nivel depende das armas que teñes equipadas ti encima. É Entón, unha puta merda. cando que Son irades, nivel 5 xa, Cibran, espabila. voume teletransportar Tostar, para ir tostar, iniciar. Por que empezaste sin vida? Ah, porque caíche do helicóptero. Vale, vou iniciar Davis misións. meteuse na casa, o carallo. Vou iniciar Que misións. pasará? Que Que misterio habrá. Puede ser mi gran noche. Toma, mira como rueda, rueda, rueda. No mereces mi perdón. Mira, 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 mira. Es un placer oírte. Buah, que ben se ve no ordenador, Como se borra isto? Como se omite isto? Que botón é B? Cuidado. Rais, pero estás na cota da virgen, compañeiro. Aí está. Vale. Eres nivel 4, mentiroso. Le dixen que era nivel 4. O chaleco equipase solo, non? Tampouco. Equipare, no viño de clarea. F para acabar con tu enemigo. Que enemigo? Acaba con él. Que enemigo, se non vexo nada? Tira pa misión, veña. Xa vou, pero non sei. Venciste Frida. En los geoños. Non Franco de puta madre, outro personaje, Dice que tío. tienes algo que enseñarme. É raro, eso despois das contas de cando non estemos en stream, míralo ben, porque deberías de poder vinculala ben. Pero se vinculei ben. E cerraches o xogo, volvíchelo a abrir? Non nin se me abrir, vinculei antes de abrir. Bras, que pasa, máquina? Ah, pero a mesma da Play, o sea, a mesma, estás seguro que o mesmo correo é todo? Lógicamente. Que é isto de Muy llevar? bien, genio. Puedo aprovechar un fallo en É para que quero levar programa a de gestión isto. Ela unha arma pa un colega non hai por aquí ou que? Déxame ver que... Unha boa misión. pistola, me suda la polla muchísimo. Tiñes ao principio armas, cabrón. Mira, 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 Bras, mira que son tácticos, táctico letal. Hai fogo amigo? Habla No, madera, no. habla madera. Vale, vale. Es un comienzo. Bueno, co dron sí. Ah, perfecto. A ver que pasou aquí, que me contan. A ver, as putas cinemáticas, meu. Nube de tormenta, Esto da un avión, arde. contesta, cambio. Listo. Ah, morreron todos, moi bien. Vale, estou con... Porque de Iniciar... repente estamos en Star Wars. Cabróns, iniciachedes unha misión vos ou...
Meu, tiña un punto amarillo e fun correndo. Non Eu, vayas, punto amarillo, porque... tírome a él. Non vayas, meu. Esta misión é do principio do xogo. Eu que sabía. É un polo cu. Ai, vai. Walker. O do City. Aí vai. É porque me enseñan a min isto onde estou eu. Non sei onde estás, Será Bryce. unha arma. Eu saltei a cinemática. Zona peligrosa. Pero como pode ser que non tiña unha puta arma? Porque é aceptaches a primeira misión do xogo. Eu que sei, eu fun a punto amarillo, David. Pois non vayas máis a puntos amarillos hasta que che dije eu. Oi! Relaja la raja, eh? Aí está. Tanta escopeta, al final teño que matalo a tiros. Que a puta pistolita de merda. Pero está increíble. Pero ahora... Cero putísimas armas. Pere, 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 pe. Pere, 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 pe. Déxame Pere, ver. pere, pere, pe. Pere, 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 pe. Alijo táctico. Non sei onde temos que ir, a verdad. Pi, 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 pi. Se lle das abaixo... O sea, abaixo non se che pon a misión que tens que facer. A min sale aí un punto amarillo na cota da Virgen. E ala vou eu, ao punto amarillo. Eu son mandado. Aí va! Que matou dunha. Que dis? A min tamén. Jesús, como me toma tan Espera, rápido. porque o mellor é a dificultad que teño posta. Vou na modificar... Hostia, unha puta bala, Dificultad de enemigos normal. Listo. Ei, Revivo o meu. ah. Meu, revivinte por sudou de ti, sudou de min. Aquí vou por ti. Pi, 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 pi. Levántate, chavalote. Toma na peito, burro. Pero, non me pegues así teño máis ganas de morrer. Ala, érgete. Vacunado de tétanos. Vamos ao punto amarillo. Nada. Cibran, ao iniciar ti a misión creo que está ca dificultad que lle tes ti. E debes de tela ao máximo. Creo que Non iniciei toquei eu. nada. Ou Bryce, alguén iniciou. A ver, espera. Eu fui a un punto amarillo. Non vayades a puntos amarillos sin dicir eu. Xa está. Vale, jefe. É que Mira se que a non, mandarica. Cantas horas teño que traer esta semana, jefe? 9. estamos aí na Como se misión cambia a aí. dificultad, jefe? Opciones, ajustes. No, parámetros de experiencia Ghost e dificultad de enemigos en normal, teño eu. Vos? Parámetros de experiencia Ghost. En ajustes, sí. Na última opción de todos, en opciones. Opciones. Parámetros de experiencia Ghost. Eu teño un avanzado. Pois se pone normal. E Cibran igual. A ver. De Cibran igual. No. Parámetro de experiencia Ghost. Eu teño aí normal. Vale, pois debe ser Bryce que iniciou a misión, lo. Que faz? Hai que rodar. Me vex? Sí que Se se te ve. tira unha granada? Vese moi ben o xogo, E onde está Davis? Estou con vos. Morreu. Desde que me disparaste. Esa sienta é mala ou boa? Ajustes. Eu son de disparar primeiro e preguntar despois. Collateral. Quero ver unha cousa. Hai máis xente, cuidado. É porque non teño unha putísima arma. Algún daqui pode ter unha metralleta. Non pido máis, unha metralleta. Non. Pa que quero levar cadáveres? Para que non... Por se os queres coleccionar ou así. Porque se os ven os enemigos van a reventar. Ah, vale, vale, por ir en sigilo, ok. Sigue las columnas de humo. David foise de todo. Estou con vos. Estou indo cara a vos.
Tómalo! Como é que por esta arma? Xa teño trapalladora. Onde está o punto amarillo? Lo está dicindo el? Estamos nel, literalmente. Mirade, ben xente. Eu estou vendo o que pasa. Ei! Ah, pero tiro vos a todos. Estaba matando peña eu e metesme unha cinemática. Que non sabía. Eu de Chile aquí matando peña. A mí non me meteu na cinemática. Morto. Pois esta arma está guapísima. Aí está. Xa son infalible, tío. Esperade, cabros, que estaba ca cinemática. O que eu non entende por que non me deixa poñer as misións a mí. Deixademe ver. Pero porque esta puxa Bryce, home, puxe deixe. Habrá que acabala. Deixame ver. Por que non collimos? É que somos burros, Pero acaba a misión, home. Pero podíamos ter collido o Nada. helicóptero. Podo iniciar eu outra cando que irades inicio. Avisademe e Pero dou. acaba esta, joder. Seguro que non hai daño. No, Entre coa... Espera. A disparo no, co coche sí. Ah. A ti parece normal decir eso en ese momento. Dispara yo coche, dispara. Joder que o coche, cabrón. Pois temos que andar 300 metros pola vosa broma. Espera, que había outro coche aí, meu, hai motos e coches. David, podes acabar as cousas de ser. Ahora estou coxo pola tua puta culpa, cabrón. Dixécheme, seguro que non hai daño inimigo? Sí. Estaba che contestando. Sí, Estábame pero contestando, No, pero no, o coche antes xa de se que me pasou. atropellara dixenche, co coche sí, e procedes a atropellar. Fixéchelo a Mentiroso, propósito. que mentiroso. Eres malvado. Yo soy malo. Dios, qué precisión tedes tú. Que? Esa que, cabrón? Vinde aquí, anda. Esta me era para probar, non? Non dispares, só sube. Disparo se me dá a gana, ti a mí non mandas. Vale, ¿dónde está o punto para ir? Sube. Sigue subindo. Para! Perdín o punto. Onde está o punto? Ah, xa está. Que haga movida. Non sei. Pon freno de mano e todo, mira. É o mismo que se driftea, se non me equivoco. Sí, pero ves como pon o freno de mano, tipo. Que é isto? Podes Que poñer é as o Kratos luces. Kell este? De que sirve? Toma, Eso son outra arma. os cartos do xogo. Vamos, ou... Déxame ir con vos, porque non sei onde é. Espera, que a min desaparece... Ah, vale, está aí arriba, a dereita, 2 km. Esperademe, Tú velo, non, Cibrán? dádelle. Desaparece... Sí. Non sei como marcar tampouco. Pode marcar? No, min sáleme. Yo non anda nin para atrás o coche este. Aí. Epa, que saltiño. Epa! Pues paso, que voy ardiendo. Ah, ponme para atrás, cara. Ah, espera, é máis difícil disparar así, cuidado. A vos non vos pon... Déxame ver unha cousa. Ajustes... Teclado e ratón. É que estou xogando con teclado e ratón. Buah, fixeron que flipas, tío. É que igual podía poñer os controles do mando da Play, sabes? E non os de Xbox. Porque me pon os de Xbox... Son os mismos. Non son os mismos. Meu, son os mismos, pero poñendo estes botóns de... Efectivamente. De X... Meu, o único que che cambia é a tecla, pero é que... Claro. Se me pon pulsa X e doulle X e non vai, quero que poña pulsa cuadrado. Vai que chado, guau. Eso é o que intento.
E agora? E tes que ir ao punto amarillo. E avísame cando vayas. Xa fu. Ah, vale, pois ahora vou marcar eu un. Teño que ir aí a darlle. ¿Qué es este lugar? Aquí dame moitísima rabia, que o tipo camiña non corre, tío. Davis, en ajustes tens que ter a opción para cambiar a mando de PS5. Pois vou non mirar. Vou non mirar ahora, Buenas, deriva. ¿Cómo voy a ayudar con la puerta trasera? Hay un... Eso haré. A ver. Hablar con este subnormal. Ou temos marcados os puntos. Xa acabou a Llega misión. granja de servidores de Our. Está en la provincia de la montaña Silent. Pero por que non... A ver. Vou ver o que me dixo o Muiño. Ajustes. Ti encontralo, Brais? Ou o Cibran? No. A Cibran axuda ya. No, estou mirando. Líder de facción. Activar mandos. Solo mandos. Soy un loco, un mando. Eu non vexo de que podes poñer mando a play. Todos. No, eu tampouco. É pólaco. Home, cundir cun día poñerlo, Igual en Incursiones. vídeo. Aquí hai xente. E nada pode matar? Non. Non sabía que te encontrabas co resto de xente aquí. Davis, que te estás vendendo a esos? Estou vendo si podo cambiar o mando da Play. Moitos xogos traen Están esa opción, intentando por eso che digo. reclutarte. Igual a tes. Nah, pero creo que este non, parece unha puta merda que non o teña. Personaliza los controles. Hai que solo hai un puto mando aí, sabes? Nah, deixo así. Accesibilidade único, a ver. Voz, no. Nada, vou... Háblame de esta IA. Para controlar... Busca a Christina Cromwell. Vale. Vou intentar activar as misións. E se vos sale da de Pero entrache nunha misión, non? Voulle dar ahora a unha. Eu entrei nunha misión, solo, sin facer nada. Sustituir. Non vos saliu? Ahora? Sí. Non che saliu, Brais? Proposta de misión, aceptar, non? Vale. Aceptade os dous e xa está. E xuntamos... Estou falando. Brais, desbloquea o helicóptero. Ou perdón, o paracaídas. Donde? No menú de habilidades. No menú de habilidades. Mapa táctico. Ventaja de objetivo. Sal de espera. No es igual. Equipamiento, habilidade. Vou para fora, Cibran. Fa nada, un momento. Hola, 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 hola. Non vexo paracaídas. É unha ventaja desde arriba. Arriba ponme granada de gas, botiquín, Mira. spray camuflaje e lanzagranadas sensoras. Meu, como deixachedes este coche aquí? Non sei de que falas. Era onde estás? Estou indo cara a Eu ti. dentro intentando desbloquear a puta mierda esa. Dalle opciones. E daslle a equipamiento, no, a habilidades. Xa estou. E si subes, é esta de aquí abaixo. E se subes esta daqui En abaixo. básicas. Non ves o stream? Sáleme. Ah, vale. Vou mirar. E sigue sin ter paracaídas, de. Eu teño. Ah, vale, porque é o que te Non me costaba. deixes subir. Só teños de abaixo. Porque igual tes que elegir unha de abaixo antes de poder... Unha das tochas. Tens que escoller primeiro unha clase, home. Ah, vale. Estou...
É que ves unha línea na pantalla a veces e rayame. Desenfoque de movimento no. O do V-Sync, que nos outros xogos activo vaime ben, pero aquí non o vexo. Non podo teleportar directamente a vos. Estamos fora, Pero sí que podes, si pulsionas podes teletransportar. Si pulso en vos. A ver, paro o helicóptero para subir. Aí está. E Brais? Está vindo, está vindo. Mira como se preocupa por mí. Teletransporta, hombre. É que non sei como se fai. Desde o mapa. Vas ao mapa, vas a nosa flecha. E onde está o mapa? nosa flecha. No menú. É que eu sei no abrir no... No desde o mando. Fof Greens, é que aquí hai moita xente, man. Cibricelta, viaja. Déjame ver unha cousa. Ya está. Vou facer unha cousa tamén. Sube, veña. Vamos a ir, chavales. Que o PC está me hiperventilando. Vou... Ten calor. Sí, voulle baixar en vez de ultra vou no poñer en alto. Non fai falta tanta calidad tampouco. Home, se tiñas en ultra. Ajustes. Vídeo. Volare. Cuidaches paracaídas, Brais. Alta. Como, como? No. Ah, vale. Perfecto. Listo. Cantare. Vese ben, igual. Perfecto. Oh. Agobiouse. Está dicindo o punto amarillo ou non vedes punto amarillo? No. No, vamos ao laranxa. É que eu non vexo ningún, tío, amarillo. Vos védelo. Sí, a 9 kilómetros. Bueno, tiñamos un atrás a 3, pero bueno. Encuentra la casa de madera. Lake Country. Ajuste. Bueno, 8 kilómetros eu penso que podemos ir saltando para cair. Moito, É moito. Moito que? Distancia, 9 kilómetros. 7,5. Estamos altísimos, É que non sei por que non vexo os puntos no puto mapa, tío. Os puntos amarillos. Tranquilo, vale ver agora. Mete nitro, Cibra. Puto Ubisoft, tío. É que puto Ubisoft. Ah, estamos na altura máxima ahora. Guiada, hostia. Por eso non os vía. Ves? Ahora, joder. É que sabía que había unha puta opción, tío. Mi má, onde chegades? E non me mires. Estamos moi alto. Eu teño vértigo, Non vais, só dalle pa diante. Non estaba baixando. Ah, conduces ti, Cibran. Sí, claro. Por onde vou deixo lá? Por aquí vemos ben? Non, home, non chegamos. Se saltamos desde aquí non chegamos, amigo. A min déixame na porta de Riazor. Tides facer como un Katy Perry. Que fixo Katy Perry? Non sei. Iba a cantar unha canción de Katy Perry, pero non estou seguro. Eu creo que xa sí que podemos saltar, Cando que irades. Veña. Ah, de allí. Non me deixa. Como non che deixo? Non me deixa saltar. Teño paracaídas, de Como verdad. Non teño desbloqueado aquí paracaídas. Que raro. Ahora sí.
Brais, tes sobrecaídas? No, Mentiroso. como se controla isto? Non vexo o punto ahora, Aí vai o helicóptero. Liadón, que non vexo o punto. Ah, vale, está ali. Non explotou. Non explotou! Non se rompeu! Que pasou? Alguén se comeu unha hostia. Hostia, me acabo de comer. Donde estás? Hai un dron, este dron é aliado. Morto. Pero para revivirte, home. Xa estou vivo. Mima, aquí hai moita xente, Davis. Vou contigo, Brais. Mima, de xente cae aquí, Mima! Vou. Espera, que te teño un pouco alto, vou baixar un pouco o volumen. Está cagado, pobre Brais, Brais. Mira. Estou ao lado dunha carretera, vexo 1, 2, 3, 4, Pódelos marcar, Sí. sabías, non? 6. Non sei marcar. Pas... Así. Así, vale. Pois así, así, Marca. así, así. Vetes algún por el fontillado? Hola. Incluso se apuntas e lle das a disparo sincronizado, quedan, Ah, eso marca. quedan marcados como rollo eu quero disparar ya a ti a B, sabes? Por exemplo. Son moitos, vanse dar conta. Eso é un civil, Hai moitísimos, Davis. Eso é un civil. Xa, pero este dous non. Cando queirades disparar ya A e B, eu disparo ya. Eu non son nin A nin B. Vale, disparo, ya ve. Unha, dúas. Ese non era B. Eu non No, lle que diga A. que foi Cibran, coño. Eu non son A, eu son C. Seriedade táctica, señores. Eu os meus mateinos, Vale, están mortos, veña. Estaba contando Davis hasta 3 e disparo. Eran dous. Pasade por riba porque soltan armas e así. Iso sei. Ah, pero as armas cóllelas pasando por arriba, só. Sí, claro. Teñas balas cheas, non me jodas. Sí, Cando sales do campamento sales con todo. Acórdate de poñer silencio dura todo, non yo quites. Non No. dixo Iria que era secundario. Si non queres que te detecten. Hai que entrar nesta casa e ver documentos. Vou ver se hai algún incauto máis que ir ás miñas balas. Aquí hai un trofeo coleccionable. Hai que collelo, sí. Ah, son todos coleccionables. Jeringuillas MK1 al completo, si alguien quer. Ah, que a porta abre sola, tú cada vez que pasas por esa Bastante porta. posible xa. que su vecino fuera la última persona que vio a Madera. Sigue el rastro. Xa son un escándalo, Si, estos escoleiros, que chulo. Hai un agonizando por aquí, matado. Que ahora nesta partida non teño dron, xa quitei para non malo. Porque se non mataba a David seguido. É que me pódeme. Veixo o dron aí tan quietiño con esas bombas tan chulas. Este é o civil. Meu, está sufrindo. Vou no curar. Cúrate, hostia. Nah, non son tan mal. A ver. Xa está. Saltoume cinemática, non sei vos. Colega. Si, falei con un pringao. Listo. En teoría era a misión. Hai que ir a 5 km ahora, cando que irades. Eu estou matando os que quedan. Teño un helicóptero aquí, se queredes vir para aquí, levo vos. Hai un dron. Donde? Morto. Non vexo. Non deberían quedar moita xente, porque acá estou que vin reventei. Asustacho civil. Quitade a marca do mapa de B. Que marca? Hai unha marca en B, a 12 km, que puxechedes vos no mapa. Pois ten que quitar B. Non sei nin como se quita. Marcas o mapa noutro punto e... É como se marca noutro punto. E volves a dar, non sei. Ah, vale. Subo. Vale. E se subides? Vou.
Está siendo ao punto que non é, Non se sale amarillo. Sí, é que me salen dous. Mapa. O que me parece increíble é que non explotaron o helicóptero. No, o helicóptero caeu e non reventou, amigo. Que va no parquei, vai auténtico piloto, chaval. Nin Fernando Alonso. Mima, vaya Mira el que experto, mira. Como aleteo. Es como experto, pero bueno. Vou pasar tocando rodilla, atended, Tocando rodilla. Mira. Baste comer unha hostia contra a montaña, meu. Mira. ¡Epa! Mira. ¡Epa! É un escándalo, chaval. Escándalo. Esa lancha roja á esquerda. Escándalo. Cúndeme unha barbaridade. O qué? Aparcado. Cana leva. Leva a ti, veña. Ya veu. Pasajero, aí está. É como se vai de pasajero. Aparta de moveras, que aí vou eu. Como anda isto? Podemos botar unha brisca aquí. Mira. Vais a flipar como Hai un aí, de outro color, negra. Que racista pola túa parte, de. Así está histórica. Há un helicóptero por aí, A un aparcar aquí. Voy, está. aparcado. Aparcado. Mira E de esos son helicóptero. civiles ou que son? Esos? Son civiles ou que son? O de pegarlle a un helicóptero que non está vindo nin a por nós, moi ben. É jodido darlle movimiento, moi Sí, jodido. é chunguísimo. Vamos ao punto, 1 kilómetro, vamos correndo xa. Mira, un corzo! Donde? Mátao. Mira, como corre. Te miro e te mato. Fallei. Ei, aquí hai a de Dios de equipación. Mira, caceino. De puta madre, churrasco pa noite. Era grande, amigo. Pobre. Aquí hai cousas, rapaz. Sácame unha foto. Codrón, veña. Sonríe. Parece o rei de España. A ver. Espera, que Que son miro para estes de arriba. objetivos? Ei, detéctame. Por que non miro para arriba? Home, claro, porque Hola. estará apretado de malos. Que? Que son estes de objetivos? Non sei. Encontrei unha caixa e ponme objetivo de arma. Porque podes encontrar as armas polo mapa. Objetivo de arma MP5. Objetivo de accesorio reductor de Ah, fogonazos sí, de sale fusil. marcado no mapa. O sea, ti lle das e salexe marcada no mapa, o que ti queiras. Con quen te atades a tiros, meu? Non son non eu. deu con nadie. Quen son? Vamos ali, se é gatillimos nós. Bueno, non entendo isto. Son caixas, Brais, que che dá a escoller dúas cousas que che van a salir marcadas no mapa para ti coller. Espera, que non me sale nada marcado. Sí que che sale. No, se abres o mapa sí que che sale. Boa, pero que hai ali é un follón de la hostia. Sí. Os de verde son aliados, non os mates. A ver. Onde crees que vas? Vamos. Se apuntas caro ao sol e vas caro ao sol, pon a man na cara. A veces. Gracias, Davis. Vai a vecer. Mi má que hai estamina, tú. Eu correndo como un corzo. Non Te la vexo. puntería no QE, amigo, para non darlle ao dron ese. Bueno, pois podemos ir, vamos no camión. Vou por Brais. Uno en ese. Neste. Nesta. Para. Tens que se queres subir arriba ten que ser na porta de atrás. Ah, vale, perfecto. Quen é este? Por que hai un señor? Porque Hai tras árbol, un tipo. hai aliados. Vaya hostión, amigo. Bombas. Naveira.
Un día tranquilo, no había... Va ir a navegar. Somos o escuadrón Carrero Blanco. ¡Hala, vai! ¡Paso, que voy ardiendo! Merda. ¿Y ahora? Ahora entrar como locos. Dron? Non sei que é eso, pero non me gustou. Eso é dron. Cando nos ven así son drones. Pero non sei onde están, a verdad. De onde nos ven? Pois non o sei. Ou drones ou cámaras. Puá, aí hai un helicóptero dos guapos. Vamos a roubar e reventalos co helicóptero. Non sei onde está eso que nos ve. Eu tampouco. Vou subir ao tellado a ver se teño tiro. Eu tamén porque está o helicóptero chuli. Chuli. Neste tellado? No, pero este non ten armas, é un helicóptero normal. Ah, puta mierda. Hai que matar xente, tío. Onde están? Sí, un encontrei. Deso vai o show, compañeiro. Se non nos detectan aos 30 segundos, mellora. Habrá espela ya unha barbaridade. Pero si maté a todos, hombre. É sin que te detecten, Vou comprar cabeza isto. manzaneda. ¿Qué es esto? Que é isto? Soplete. Pero por que non teño categoría elegida? No, isto está mal. A min cargouseme a partida, pero cargou que lle saliu dos huevos, Bueno, a ti por lo menos cargouche. Eu son médico, pero non teño as cousas como... Naveira. Porque igual colleches dous... Como se di... Dúas clases. Eu tiño dúas clases. De feito, o último día desbloqueara isto na Play para poder ter máis ventajas. Eu era médico de ¿Estos son campo. civiles ou que son? Que tal os chavales? Esos son civiles, ¿no? Os que teñen puntos de colores arriba, sí. Ou círculos. Onde están? Encontrei a MP5, pode ser, a ver. Non sei onde estades. Como baixachedes aí? Por os unhas escaleiras. Toma, pantaloncitos nuevos. Mira, encontrei un plano de MK, Pero non sei como baixachedes, como enterrachedes aí. Por unhas escaleiras. Ole. De feito, hai dúas escaleiras que... Vale, creo que xa as vexo. A ver, non queres falar? Seguro que non queres falar, compañeiro? Ah, mira como te cagas agora, As Ai, habilidades- miño, cantan cuta medo, compañeiro. Compañero detectado, Davis. Que iba a ser si no? Morrerás. Estaban puñendo a David como a un pu... O que pasa? A ver, dime aquí que as habilidades do Franco teños todas. Franco. Que Franco foi ese tirador. ruido? Non sei. Ah, mira isto. Pero eu desbloqueara isto outro día, tío. Non entendo por que ahora non o teño. Encántame Apuntando como para como fijarlo. falla este chaval. Vou intentar coller... Jódete. É como enterrou. E que botón é? Y. Este. Vale. Dime lo que sepas. No hay nada Ay, que no griega. sepas. No me hagas daño. Vale, ahora noquear. Pero... E por si desperta, tiro na cabeza. Por usar la técnica. Vou pa aí. Xa está. Todo limpio. Todo limpio, señores. Pero tamén sáleme unha marca aquí... cerca. Vou ir a ela. Terete. Liberar a esta. Desde que me disparaste.
Non, La ventanita del amor se me cerró. non estás desde a última partida, non sei o que dis, muiño. Como abro o puto inventario? Nunca sei facer. Comprobe Con os datos que moitísimo tienes en cuidado, la página. compañeiro. Se falades dun millón. Perdón. Ves? Listo. Ahora hai que ir a... Hai que ir ao punto este amarillo. Cando que irades? Vamos, vou subir no coche e vou por Cibrán, ves, Brais? Vou. Non sei onde Non aquí. estou aquí liado con as movidas. Tope de tochas. Ai, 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 non sei. Pon aí cadena 100. Non sei que pasou, Non hai radio. Collo por aí. Por que marchas? Ah, que salto. Tócate la polla, porque Cibrán está morto. Donde me dispararon? Están-nos disparando. É Sí, que eu xa creo sei. que non están todos mortos, David, lo que sea. Pero de onde me disparan? Pensei que estabas morto. Non, estou aquí, chavales. Estou tranquilo, estou aquí Dispararonme dun tranquilísimo. sitio, pero non sei de onde. E detectaronme, pero non os vexo. Non sei, eu estou aquí co coche outra vez, cando que irades vir, aquí vos espero, compañeiros. Vou donde Cibrán, mira, que lle den polo Lugo. Ves, Brais? Vou coller esta movida. Creo que xa estou con Cibrán. Vou gastar o meu punto de habilidade. Vamos irnos a puta merda en serio. Pois vamos no outro. Home meu. Ahora, se me puidara subir. Salud. Gracias. Ah, estamos. Meu, que vai reventar co coche ao lado. Eu non revento, home, ese coche é duro, can porra. Mira adiante, temos xente. Aí está. Creo que había un civil. Va, ahora xa non hai. A suerte. Claro, é o que digo, muiño, que non sei que pasou. O Ubisoft, Como que se vai... laguea? Como laguea, como laguea. Aí se tiñe tamén. Dios. Mete uns lagazos esta mierda. Ten unhas físicas de mierda a conducción, Aí vai, aí vai. Epa, como esquivaches o carballeto. Aí está, sube, sube, sube. Mira como sube, mira. Cuidado. Que boa animalada, Aquí hai movida, Aquí hai gresca de la guapa, aquí á dereita. Vamos. Veña. Tío de esperar a que nos coloquemos, no, verdad? E a darlle un tiro tampouco. Matei a 3. Sí. Para o que te estaba disparando non matabas, Para eso tiñeche ti. Tú non vexas tanto. Estes eran uns pobriños, Reventáchelo, amigo. Un escopetazo na testa, levou. Eu pensei que ibas a matalo tú. Estaba Deixa recargando, quedei sin balas. A ver se me toca aquí unha metralleta chula. Metralleta, ta, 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 Ah, ta, por ta. si. Saúde, Brais, din aquí. Gracias. Metralleta ta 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 ta. Hai un coche enemigo por aí cerca, Donde? Donde que lle pincha as rodiñas? Non sei, salíme no mapa. Aí está. Pois vou coller o coche e arranco. Colleche a metralleta esa que di Cibrande. Si, un azul, non? É unha ligera. Cando que irades? Estou aquí, Ah, estaba indo mal. Estou indo.
Dios, que voltereta tan necesaria. Voltereta, Non quero subir, tan enfadado. metros. Mira que boa noite quedou. Ahora- Que safada guapa, esa pedra, Reventei as luces. Bah, imos ben así que se... Hostia, tremenda difícil. Frena, Aí- frena, aí- Paco, aí frena, que ir frena, ali. frena, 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 Baixo. frena. Freno, que Frena. diante. Pero por que, meu? Porque non estaba detectando un coche. Que non nos detectou nada. No, que va, non salía no mapa en rojo. Pero eso non é que te Vale. detecta. O sea, Meu, porque estabas coitando cabeza manzanida. hai que ir ali. Puedes avanzar. Mira ese helicóptero, Cibran. Sí, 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 acabo de verlo, acabo de verlo. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Pero para despois, Sí, primeiro sí, vas a sí, completar sí, esto. Bueno, por que ten que ser sempre en sigilo? Por que non pode ser un auténtico Pues trastornado? vamos, pero é que ese non vai disparar, meu, é de carga. Mira. Normal. A ver, fijo que misiles ten que ter. Ah, si ten metralletas. Toma, pa por él. Veña. Tiri, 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 tiri. Pídeme piloto. Joder, 6 tiros para matar a ese. A ver, David. Que? Vai, pilota. Espera para que viña para outro. Pero pode vir, joder, aínda. No, porque como non me espabile. Con eso, ¿cómo sube? Vamos, Bray, por tu madre. ¡Tou! Vale, vamos de ellos, chavales. Teño unha torreta aquí diante que me tronza, Pues teño que tela a tiros. Non a teño a tiro. No puedo ¿Qué? hacer nada. Gira máis para outro. Espera, dai, tío. Non podo. Ah, sí. Ante Dios, É que eu non teño a metralleta collida, non me deixe mover para ela. Quero mandar, Parade ya os do techo, que me están jodendo. Eu ao techo non teño disparo. Vamos aí, reviéntenlos. Cambio de asiento. Como se cambia de asiento? Dimo. Como quero asustar, eu en pero está círculo. botando fume, Hostia. A mí está me dando disparo ao campo. Deixo unha metralleta moi apagada, Que non podo ir a ela, non sei por qué. Cambio de asiento, a ver me digo. Baixe. Vai a reventar. Deixadme morteros a min. Para. Están vindo. Onde? Ya sei Buah. que tan vindo que reventei a un. Non teño para curarme, tío. É que non sei por que non teño as putas clases ni nada que tiñan na puta play. Potenciar salud. Veña aí, vamos Aí, aí, chavales. hostia. Dios, foi Tedes aquí un botiquín Foi ou algo. espectacular o do helicóptero. Como molou. Fuá. Que chulada, tío. Volvo a disparar, imbécil. Buena, espumita. Estamos moi chulos hasta que nos voa a cabeza, A ver, asoma. Non asoma ese, Ala, toma polo cu, campeón. Que carallo é iso? Ei, un dron! Cuidado que vamos que non mortaron arriba. Morto. Era un Jaggerman. Ai, a ese era vacío. Un dron por detrás. Puto cargador. Vou ir entrando, Buena. Xa non hai dron. Vou ir entrando. E a partir de aquí con mucho cuidado. Que bueno, fixamos en sigilo este, Cuidado, Sí, é verdade que non nos viu nadie. Ei,
Menos Que mal non que é non tan hai fuego. chula. Menos mal que non hai fuego, amigo Cibrán. Por eso desactivamos. O sea, por eso estamos orgullosos de que non haxa, dijo. Creo que Ibas se... a comer un cargador de balas inteiro, Eu creo que se pode activar, No, deixate de activar. Esto pode ser ¡Meu! Perdón, non sabía que estabas aí. Prométoche que non sabía que estabas aí, de verdad. Prométoche. Prométoche que non sabía que estabas aí, de verdad, palabrita. Podedes potenciar salud con esto que eu lanzo aquí, Ah, cúndeme. Toma, Xa non hai. lanzo chun. Ei, que nos ven, que nos ven. Deixame ver, porque estame tocando moito os collóis. Ok. De que non teño... Para cambiar da clase tens que ir a un vivac. Non quero cambiar a clase, quero ter as habilidades que tiña no outro, tío. Para ter as habilidades que tens que cambiar a clase. Porque tiñas Que habilidades de Eso de médico. rellenar agua. Eu teño habilidades de médico na partida da Play. Pero agora igual tes outra clase collida. Pero que hai que beber esas movidas ou que? No, xa sei que pasa, Cibrán. Que? Non me Primeira letra co cargou... burro dá. Non me cargou a partida da Play. Cargoume unha partida que tiña eu que probei o xogo unha vez fai moitos anos. Ai, era nivel 27, cara, agora cabrón. xa entendo. Probáchelo ben, Joder. É tanto que probaches, Mima. Vou coñer aquí unha ajuiña. Cando regalaran, sí. Estou hackeando algo. Naveira, naveira, naveira. Parece que madera ha sido trasladada. Sí. Que é Pregunto si madera? Daigoro sabrá dónde la Madera é... Oiga, tan sin Pasades nombres todos todos, os guións, como vades a ver quen é madera? Me la suda muchísimo que hagas madera, pero me la suda una barbaridad, Madera pa finsa, vamos, para facer tablóns. Donde está o Ei! outro punto? Tío, non vexo. Un Ah, francotirador. Franco, donde, para, interésame unha barbaridade eso. Merda, e ahora como... Donde? Como cambio isto? Non sei, Vale, pois non te creo movas que de aí, é non te madera. movas de aí, Como Brais. se sube, meu? Non encontro para subir. Vale, era dun señor. Bo, desilusión. Hai que subir arriba de todo, a zona naranja, pero non sei subir. Pois collemos un helicóptero e subimos. Non é. Hai Vale. que subir por dentro, meu. Pois ti sube, non miramos desde aquí. Por aquí non é. Pero aquí que hai que beber esas movidas ou que? Bo, postureo puro e duro, Naveira, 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 naveira. do mar. Sube, sube. Ata la nube. Alante, É que- alante. No mire, Non mire pa pa atrás. Era unha cárcel isto. Sube, sube. Ata la nube. É Teixeiro. Como? Alante, alante. Como no salimos? mire para atrás. Sube, sube. Hai que ver como se sube, meu. Con moito Estou. cuidado sempre. Meu personaje é un inútil, Meu, David. Pero se a buscar as escaleras e ir cara arriba todo o tempo. Pero nas vin, ti bicheras. Me falte Dios, sí. Sí. A ver. Bueno, mentiu Cibrán, que eso de ir para arriba todo. o tempo. Hola. Donde están? Como subichedes, meu? É que eu busquei. Polas putísimas escaleiras. Meu. Mira que din voltas, nas vin. Eres burrísimo. La tomada cinemática. Vale. Mira que din voltas, cejo. Como que cejo? Paula Madera, la ingeniera de drones. Vayamos a un sitio seguro. Hace Menudo drones, susto me deches, como fai los un que ratiño, Cristo. Entonces, Estaba de facer caixas e pegáchesme un chillido que foi peor que un jumpscare desos. Pois eu non conta... Ya me esqueir. Non vos arriesguedes a poñer fogo amigo que acabas a amistad. Bueno, Bueno, si pois non acabou a amistade entre Davis e Cibrán a estas alturas. estou fora. Joder, pois eu subín de todo, para nada. O que vou facer é teletransportarme a este vivac e invitarvos para facer o xogo de día, que de noite é un Cristo. Sudou ya po... Ai! Necesito axuda. Tranquilo, vai chegar unha notificación e ti acepta. Dalle rápido. Chegouche. No. Como que non? No.
Ah, bueno, teño 40 segundos. Non chegou. E ti, Cibran, chegouche? Cibran creo que se muteou. Que pasa? Perdón. Estouche invitando a notificación esta. Perdón, é que me acaban de pasar un vídeo que é a crema pura. A alguén dá unha axudiña para un pobre inválido que está no suelo. Si estás a 4 kilómetros, meu. Pero se estaba na casa. O que está a 4 km é Davis. Eu con el. Que cabrón sodes. Pero espera, Pues a mí me chegou el espera, micro. espera que morras. Espera que morras É todo por facerlle a bromita a Davis de dispararse. Un momentiño. Deixe yo vivac, cabrón. No, dinlle a teleportarme a un de vos, coi. Hola? Hola. Ah, estou con vos. Joder, que susto. Unha mochila aí no aire, moi ben, Ubisoft. Facendo das túas. Doulle a preparar vivac ou non? Sí. No, Pero non dixaches que sí. dinlle eu sin querer, equivoqueime. Cibran, teñe que dar ti e selecciona... É que foi Cibran o que iniciou o vivac, tío. É que sempre liándoas. Non, Cibran! dinlle eu porque me dixache ti. No, foi Cibran, eu xa estaba dentro. Nada. Mira a mochila aí no aire. A mí non me sale ningún mochila no aire. Sí. Meu, estaba mexando. Pode ir mexar tranquilo. Pois pa que inicies o vivac? Que foi sin querer. Hostia. Pois Toma puto vivac, pesado vos a huevos. próxima meto o dedo no cu. Eu outra vez con mi má, que vou ir á túa casa e vouche meter as dúas bicicletas que tes en cachos polo cu. A ver. A ver, pensei que iba a decir, a ver. Joder, tan que malo, toca tan pelotas, hermano. Tan malo non Que sería. puto toca bolas. Dádelle aí ahora. Sí, ahora Aquello sí. O vivac. Pero tiña que inicialo eu, me cago en Dios. Merda pa ti e merda pa Vivac. Hostia, xa. Un tipo da virgen. A mochila no aire, ainda sigue aí. Bueno, pois aí A mí está non me ben. sale. Vale, ahora, se lle dou a salir, Estate quietiño que estou facendo cousas. pois avísame. Mexar. Joder. Avísame e doulle. Canto tempo dirías que ten Cibran? Mental. Por que teño un coche? Canto tempo para facer as cousas que teña que facer? Xa está. Estades moi agresivos, No, que ben agresivo No. eres ti, amigo, que parece que che meteron un dedo no cu no traballo. Dixen. Outra vez co traballo. Pero por que ten que ser sempre o traballo? Cual foi coitarte? Puxe mala hostia. Distorsión. Más, dame más. Cando te cabreas distorsiona, Quiero Chomi. más. É gracioso. Move Macho your vai a body. tesar a ti os dentes, payaso. Más, dame más. Quiero más. As idades para salir do Vivac, Brais? Ah, non sei como se dá, pero é que a min non me decides nada. A min bérrame, a Brais fala Home, por que non lle explicas nada ao pobre rapaz? Explícalle a ti. Como todo, onde lle dou todo listo? Tes á dereita de todo unha flechita que va a salir. E ahora... Pero hai peor tempo. Ah, xa está. Ala. É todo porque Davis non quere xogar de noite, Helicóptero aí arriba. No! Bueno, casi Caíches. cae. No, no casi. Move your body. Pégate Pégate más, más, dame Vale, más. más. Quiero Quiero más. más. Sabes o que teño ahora, Brais? Janos de xogar a Magic. Aparte deso, volvín coller o drone. Hai xente por aquí, cuidado, cuidado. Donde? Por aquí por donde, meu? Pareceume. Non vexo o minimapa. Pero logo non. Home, non tento hai, en non hai. conta que se lle escoita falar. Por que non teño minimapa? É porque conduzo eu de repente. Bueno, Porque subiches no helicóptero. ala vamos. Marco. No, que está Cibran. Marco, Cibran, subes. Veñen drones. Que pasou? Sube. Está de la liando moito. É Cibran. Sube.
Apartado helicóptero. Estuve media hora ao lado de Cibran para que subir, No, no, se morremos... Estás de testigos. Xa o sei. Claro que quería matar os drones. Pois aos drones mataron a ti. Xa o sei. A ti e a todo o equipo. E a ti tamén. Merece a pena totalmente. Ojalá se note outra vez. Que desastre, tío. Que puto desastre. Dron. Esto quedouse así petado? Ou isto non carga agora? Cargou vos? No, é que esto, si morres, morres de verdad. Ahora van a ir a túa casa a dispararte. Me falte, dios, pero non quero deixar de xogar, Cando vos cargue avisade, a min quedouse así. Aí está. A min está me cargando. A nós tamén, Davis. No, a min está me cargando ahora. Eran vos drones, 11 de 10 ao servicio. Hostia, é tanto. A ver se están outra vez. Vamos matalos, me cago en su puta Sí, madre. sí que están. Cuidado, que ahora vayan doentes, Meu. Moitos se moven, meu. É que pega unha barbaridade. Joder, amigo, non falla unha bala, Mira como reventa a David, mira como reventa a David. Bueno. Ah, claro, que tú estás morto, vale. Sí, estou aquí deitadiño, tranquiliño, momindo. Davis, toda a responsabilidad, Davis. Pódome revivir, mira. E o drone non o sabe, E o drone non o sabe, mira. Vai a facer a perra. Vale, igual, polo que sei, igual sí que sigue disparando, Jódete. Chúpala. Drone 1, Davis 1. Unha axudiña que... Vas a ver, Bryce. Non sei por qué, pero pase o que che pase, sempre te curas a mesma perna. Todas as feridas che van aí, todas as Ponme feridas. culo. Pois daslle. É que claro, eu sei desde o mando. Entón como che explico? Con moito cuidado. Tens que ter a venda posta. Xa estou curado. Mira aqueles. Aqueles onde? A por el! Onde van? Pero vamos a ver. Sí que nos están atacando, sí. Onde está? É máis, chevo... Hostia, está ardendo o coche, me falte Dios. Morreu. Ah, toma Mira, cantos hai aí. Veñen aí, En pola donde? carretera. En donde? Ali, miros. Eu non vexo. Que pola carretera estás vindo polo monte para arriba? Claro, pero viñen da carretera. E ese levou. Meu, moves. Mira como corre. Mira como... Deixa subir, non lle des, a ver onde che. Corre. Merda, dinlle sin querer, perdón. Meu. Diñe sin querer, prometo que diñe sin querer. Meteuse dentro da montaña. Como se meteu? É verdad, ocultouse. Pero hai máis, que os escoito falar. Quis. Aquí. Xa no. ¡Hijo de la gran puta! Ai, Dios mío. Espera, Bryce. Mira o que podo facer. Mira como quedou Bryce. Cibran. Creo que estou... Cibran, mira aquí. Vente. Mira por aquí. Estou indo. Parece Jesucristo na cruz. Mira o que podo facer con esta habilidade, Cibran. Co dron. Ai, non podo. Antes poñíame curas 2. Podía revivir co dron. Espera, ahora corre, porque o hijo de puta de Cibran vai nos matar. David. Ah, vamos con esas. Oh, me chamame parvo, amigo. Xente! ¿Dónde? Morto. Que sonou así? Ah, os drones salen dali, Cibran. Investigar. Do pico ese que ten a montaña. Aquí hai algo que investigar. Buenas, brocochetos. ¡Buenas eléctricas! A ver, ¿dónde?
Non sei que fixen. Non podo subir. Non podo subir. ¡Me! ¡Qué rápido vai esto, mijo! Esto vai vendido, esto flipas. Tes un coche aí diante, Oye Bryce. ese coche aí, Bryce. Ah, vale. Esto vai pero vendido, Mira, mira, mira. Onde hai que ir? ¡Mima, chaval! ¿Cómo vai esto, la virgen? Sigue, sigue, sigue. Pero ¡Mira, batiendo na pedra. wow! Aí vas, aí vas. Cuidado, se chocas, caes. É na Play ou Caes, é no PC, pero estamos xogando con mando. Rompín a moto. Si é eléctrica non debía explotar. Ai, que hai xente aquí. En donde? Vamos a por Non ese. disparan. Mira, miros aí, Ah, miros vale, aí, aí. miros aí. Estes son dos tochos, Diste? Sí, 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 sí. Sí que son dos tochos, sí. Ah, estás arriba aí, pero non andaba tanto a puta moto. A mí me falta Pero andaba, pero polo monte non. Tens que facer misións para poder desactivar o dos drones. Bueno, destrocei a moto, que se joda. Estou morto, señores. Ah, non me dá conta. Estou aquí nos toxos. Donde? Na No, tuxeira. é que fustedes a un sitio, eu empecé a meterlle caño ao coche. Pensei que me adiantaba. E cando me deu conta, estás atrás. Si en vez de levarme me revives. Non é para joder nomais. Ven un Pasa que helicóptero. hai un problema ahora, que vai un helicóptero. Home, Así que co teu permiso, vai te vas quedar, crack. Hijo de puta. Revivido. ¿Dónde está el helicóptero? Que lle mato ao piloto. Ala, toma polo cu. Hai máis xente aí arriba, A ver se a podo ver. Facendo a fotosíntesis. Non vexo. Ese ten unha arma chula. Sí. Ai, había unha cabeza aquí. Non sei como marcarme. Cago hasta en Dios. Cabeza de manzanero. Ai. Ai, casi. Pero date a volta, cabrón. Ai, ven un coche. Estás na cuta da Virgen, Bryce. Vamos, señor Cibrán, subo no coche. Ah, sí, pues está guapa, sí. Joder, como lle costa subir aos coches, machiño. Vamos lavar a Bryce, corre. Se lle paso por riba, non a collo, non. Nah, queden polo cu. Vamos por ti, Bryce. Xa os matei. Grande, Bryce. Hai cabras por aquí. A vexo. E cabros tamén. Taratari. Mira como corto nos árboles. Veches? Peor sitio para ir non había, é verdade, David? No. Poño misión ou que queredes facer? Que facedes? É o puto Cibrán, meu. Era un saludiño pequeno, home. Vou poñer misión. Ai, a misión non é aquela, dala. Aí vamos, ala vai! A ver. Esta que fallamos. ¿Dónde está? É aquí. Hai que ir aí. Ao centro Pero de... estou encima dun enemigo, non morre. Ou espera, poño outra, que esa xa fixemos e fallámola. Esa intentámosla outro día. Poño esta. E hai que ir a 6 km. Pero, espera, que te mato eu. Teleportouse. Vamos donde Bryce. Dios. Mami, estás me lagando moitísimo. Estáse? O coche! Lagándoseme moitísimo. Mima, esto tira ben para arriba, costa arriba, mijo. Baixei do coche. Moi ben, non tira. Mima. Ai, mira o meu coche. Mira o meu coche. Ben, Bryce. ¡No!
Non para. Era para frenar, chome. Non te preocupes que paga o seguro. Eu se queres pinto de outro color. A ver, Pero pintas coches, sabes? subes aquí, subes nese, que queres facer? Bueno, subo neste. E imos ali a merda esa, a 6 kilómetros. Mira como pinto. Veches? A ver. Gris. Antes estaba gris xa. Aí está. Sí que cae un coche aí enfrente. Donde non sei, pero por que hai un coche? Vale. Onde están? Vou ir monte outra vez ao Clink, punto amarillo. clink, clink. Dios, como marea ir na parte de arriba, que animalada. Pois imagínate apuntar ca pistola. Bueno, animalada, levo un colocón ahora mismo. Merda, os putos árboles que hemos puxo aí, meu. E Davis tampouco axuda, Davis tamén leva un colocón. Mamá, estou mareado. Mira, estou ao lado, Cifran, en teoría estou no coche. Mamá, vou vomitar. A man é vomitado. Tira, hostia, é que non tiro o puto coche. Pero hai carreteras, Davis. ¡Ahí vamos! ¡A tomar por el cu! ¡Ahí va, ole! Ole. Dá para atrás, dá para atrás, dá para atrás, dá para atrás. No, como vou? Ole. Meu, como? Moita peña, Pero tío. como vou dar para atrás, meu? Déixame ser feliz. Meu! Ole. Déixame ser feliz. Ole! Oh, aquí sí. Un momentiño. Aí está. Debe, non me par fácil, No, a verdad que no. Zona peligrosa, nivel 80. Veña, vamos a atropellar a aqueles. Diante, Tira la diante. polla. Este de diante. Dádelle aí. Toma o nivel 80. Ala, toma polo... Non terán armas de moto nivel tamén. 80. A moto é dura, La virgen. La virgen. Déxame ver o mapa. Ali hai un... Aquí, estamos lonxe de carallo. Se vedes un helicóptero, collémolo, Para onde disparo, David. ¡Ahí, coche! ¿Dónde vas? Aí está. Salide, salide! Corro. Salide, salide! Salide do coche! Corre! Eu estou morto, como vou correr se estou morto? Tranquilo, ahora te revivimos, tranquilo. Estás vivo, meu, non ves como jateas pola pared? Qué liada histórica, O que estamos jodidos, herida grave, pomo meu. Leve. Bueno, Home, eu coxeaba, e dime corre outro. eso sí, no man a man reventámonos, non... Que animalado. E ponse a Que beber. Non habrá un lanchiño, así, para no A verdade é que sempre ten a mesma ferida na perna, amigo. Sí, a mesma. Da igual que che peguen un tiro, que che mordan, que che peguen Tamén un che digo, cuchilla. non lle deu de Coche, refilón na coche! perna. Temos un coche. Para, home, que xa matei eu. Que matas? A un tipo que está morto. Era por si... Non sei, non me salía morto. Era por si revivía, meu. Vamos, chavales, que volaba ao colegio. David montouse no sitio que quería eu, papá. Ei, David, deixa o sitio ao neno. Cambiei. Ahora vai para diante. Onde hai que ir, David? Eu vou por aquí. O lajo no. Se vedes un helicóptero no mapa, collémolo. É a principal misión. Eu vou en coche. Encontrar... Hai unha lancha. Encontrar un helicóptero. O Hai unha helicóptero caixa ali, contamina hai unha moito. caixa ali. Como unha caixa? Unha caixa de que? De Non puros? sei. De mistos. Donde? Mira cortos á esquerda. ¿Dónde? Cortos, para. Baixa do coche. Quietos. Miro Non salí. faga de ruido. Miro salí os Non faga de cortos. ruido. Son cabras. Como que son cabras? Pídome unha. Velas. Sí. Eu pido a dereita. Eu da esquerda, veña. Cando queiras. Aí está. ¡Hijo de puta! Eso Eu pasa non fun, por matar animales inocentes. Pois non lle digo. Davis, vesme. Non volvas a matar a un animal inocente. Menos mal que vin o rojo polo rabillo do ollo. Non hai bazooka. pues- Aquí. Sí que hai. Eso, Vou buscar a ver se hai máis cabras. Ei, a onde vas tú? A collelle a carne para facer un churrasco á noite. Pero se non podes comer neste xogo. Sí Déxame po- rolear, tranquilo. Sí é que de podes, verdad, Tes crafteo. Hai outra! Donde? A tomar polo cu.
Vou a asustar para que se vaya. Xa asusto eu. Un coche, un coche. Non se para, É loco da cabeza. Home, meu. 3 tipos disparando no monte. Pois hai que parar, cagón. Hostia, que hai xente aí. Outro coche, outro coche. Pero son Donde? civiles. Cocha, estos. cocha, cocha. Onde hai coche? Estos son civiles ou que? Hola. Aí ve un Hola, coche. boa. Hola. Donde? Aquí, máis tocho, vinde. Collémolo. A por ela, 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 por ela. Ai, que estou encima do fuego, son gilipollas. É queima? Sí. Quen contaba? Veña, vamos. Misión conseguir un helicóptero. Que eu non vou en helicóptero, contamina moitísimo, só confiar. Ali hai algo moi grande, Podemos ir a ver que cojones é. Vamos a ir a ver. Hai algo aquí, Cibran, mira, mira, mira. Ti leva, me vou aquí de... Parade, mirade, baixade. Bueno, dalle. A ver, que? Hai 2 tochos aquí. Cuidado, que se matan, O como a todos, non te jode. Un morto. Hai un dron. Xa reventou no Bryce. No, ese ten rodas. Dos que vão dos grandes. Dos que van rodando. Vexo, vexo. Bryce detrás que me mata. Que me mata. Bryce que me mata. Pero que ten a vida dun cabalo. Sí, a mí tamén me matan, cabrón. Madre mía. Buena, buena, buena. Dios, iría a guerra con vos, señores. Outro dron. Eu con vos no. Axuda, axuda. Adiós, Bryce. Nada, mortero en ti, morreches. Ah, ¿no? Grande, Bueno. grande. Buenísima, chavales. Miro salí. Ahí está. Oh, non sodes tan chulos, que sodes unha máis, Payasos. Espera, si hai unha máis, collémolo. E E quen torturámolo. avisou estos? Os médicos. Vou por Os el. médicos. Por avisar, por imbéciles. Eso aí, borros. Hai outro aquí. Vou por el, non mates. No mates, este no mates. É un dron. É un dron. ¡No mates, que iba a torturar! É un dron. Iba a detrás que pega un dron. Iba a torturalo, tío. Que berro pegou Davis, donde? Eu vino, Donde, Cibran? Palabrita que viña un dron. Arriba. Pero 2 tochos. Detrás! Como que detrás? Xa está, detrás miña. Dron fora. Mira como cae. Me cago na puta. Ai. Animalada. Aí está. Dios. Que veñan máis si queren, borros. E Bryce desde o coche, oiches. Cuidado, Leo aquí quieto. Ai, está de puta madre. Ese Balas coche infinitas. non vale pa moito agora, Que dis? Non sei eu. Está Pero botando que hai fumo. máis, Está igual, mentras dispare. Hai máis? Mira, Cibran, vete pa aquí ao alto da colina esta. Claro, un momentiño, vou coller aquí, vou lutar. Desaparecido quen? Por que pon desaparecido? Como o zoom? Ah, vale. Zum. Que pasa? Ves o que hai ali ao fondo? Podemos ir a eso, a ver que cojones é. Ese edificio. Ese edificio grande, hai cousas. É que de feito temos que ir aí, que pon 5,4 km. Un genio. No, é aínda máis atrás o que hai que ir. Moito máis atrás. Eu vou a nado. No, é ese, Non, home, a nado non, vamos por... Mira, hai un coche ali. Pero hai outro movimento, prefiero que o movimento que me fai máis gracia. Aquí hai xente. Chegoulle San Pacma. Meu, siguen vindo. Pero que son os policías do GTA. Cago en Dios. Espera, non o mates, quero torturalo. Bueno, tío. carallo. David, non estamos a favor da tortura, E isto nos pode conducir. No, verdad. Vinde pa aquí, subí de aquí. Hola, outro franco, vamos. Donde? Subí de aquí. En riba dun destes. A ver, sube sou.
Vamos, que ya lío con esta movida. Hai unha moto aí, Tere. Hai drones, hai drones. Ala, vai. É que Dave vai tan rápido que non son capaz de parar. Por detectar. Matou un corzo, Brais, matou un corzo. Como? Espera, Matou un corzo, eu vino. E foi a por ele, No, non... Sí que foi. Estamos chegando, Ali había gresca, Estamos chegando onde vos dixen antes. Ou Tranquilo. pasámolo. Ti non pares o coche. Vale, E polla con ventresca. vale, sigo. Que faz? Que non pare o coche, non? Veña, A a fuego, Lolita. que no pare la fiesta. No está de pare. Brais, en canto entremos, te tira unha granada polas moscas. ¡Ay! Ala vai, 3 en raya. Outra vez. Daste conta que primeiro matos e depois pasas de vir por riba, por si as caso. Eu disparo está. 160. Zona pegrilosa. Vai en polo cu. Os corzos, mata os corzos. ¡Ey! Granada. Epa! Lástima. Baixade. Está durísimo. Zona David, peligrosa. acelera. ¡Davis! Por que baixas do coche, meu? Porque poñías zona peligrosa e lanzaron os Pero radar. arranca co puto coche. En vez de arrancar, Igual, gilipollas igual. baixa. Ti eres un normal. Estou revivíndome. Instinto de supervivencia menos 1,5. Ao lado do coche, Hijo de gaña. puta, iches. Un dron reventándome viva, coño. Ti pa baixo do coche. Estades vos queimando aí, churrasco vos. Sí, vamos a churrasquearnos a ti ahora. Ti estás tranquilo. Agora estás queimando tú tamén. Eu creo que podemos facer esta zona peligrosa, En canto non me vexe ese robot, Ti marcha. estás trastornado, meu. Pero ti bichos o dron esa vida que ten. Camuflaje cuerpo a tierra. Sí, diga. Ponte cuerpo a tierra, que te voy a poner o cuerpo a aire. Aí vai. Non me ve. No. Non te veo, Non te veo pouco. Como te puxo, mijo? Agora xa sei quen asesinou o pai de Bambi, literal. O malo é que cando morremos todos tarda moito máis en cargar que na Play. Putos gritos pejas, amigo. Son así. Son gritón. Son así. Mira, estamos na zona peligrosa. Eu dixo que podemos, tío. Eu digo que morremos en 2 segundos. Bueno, deixa, David. Eu paso. Total, Vale, vais do que usar do guardo. marchamos logo, veña, vamos. No, eu a este vou nos matar. Que vayan en fila india. Mira. 1, 2, 3. Las 3 mellizas. Este ten algo. Ese ten algo. Ese leva algo. Que levas? Ti tamén tes algo, Cibran. Suéltala. Ay, qué cosas me dices, Suelta la panoja. ¿Esto qué es? A ver. ¿Qué foi eso? Non me gustou o sonido desa roda, Mira a dereita, xente. Ai, non sei que é iso, pero non é unha persona. Un helicóptero. Onde? Ah, vale. Pero non lle dispares, hijo de la gran puta. Matei o piloto. ¡Mima! Vale, me sirve. Me sirve muchísimo. Que Mira o corzo. a cabra. Mira. Detrás. Detección visual. ¡Uy! Tío, non podemos matar animales, tío. Sempre nos pasan cosas malas. Lástima. Mal lle pensou el que está morto. Está polo cu, haber estudiado. Un AUG. Que chulo. Vou recargar. Non necesito balas. Nesta sí. Bueno, pues non son tan duros ao final, Subide, vou vos facer unha ruta turística polos... Ora que non veña un dron, Como veña un dron, correde. Vinde aquí, mirade. David, dá un segundo que estamos matando a peña.
Rozáchesme. No. Me reventeino. Que está morto xa, meu. Sube aquí un momento. Seguía o coche andando. Sube, Cibrán. Porque quedou ca inercia. O pobre Corzo facendo tranquilo e balearon polo juego. Aí, gas. Fogo. Ese morreu. Non, xa vos atacamos, compañeiro. En serio me estades dicindo que un ca metralleta e outro co coche nos mata? Teño unha idea. Que hai un de verde. O de verde mata, seguro. Cuidado, dron! Era para esquivalo. Que dron? David, que mierda fixaches? Hai un dron aí tocho, ¡Baixar! Mima! David, que hostia faz? David, que hostia faz? Te tía retrasado mental, Solo por facer a bromita. Había que baixar por aí, tío. Molou que flipper. Pódese subir. Pódese subir, home. Sí, é despois que faz. Cuidado que como parezca un puma por aí tamén se atropellan estos asesinos. Me cago no tipo de Dios. Hai para subir aí. Puta bromita. Joder. E se entramos aí abaixo? Mira de cantos hai aí. Un francotirador. Donde? Abaixo, aquí. Hai outro aí. Tes unha suerte que non teño dron con batería, porque iba a pegar un bombardazo, amigo, que iba a poñer de verano. Que lle dispara o meu dron, hijo de puta? Eres teu dron? Vale. Eu vi un dron e disparei. Xa, é complicadísimo darle de aquí, Eu non vexo nada. Bueno, que eu só lo vexo a calva, cabrón. Como lle vas a dar a ese? Pero a esos? Un morto? Vale. Entrou un no edificio. Estamos jodidos. Vou para baixo. Vou para baixo. Non se pode... Joder. Puto tobogán, meu. Morto. Que tal, Carlita? Por aquí, facendo garrulo. Hola, boas. Oh! Hola, boas. Vou entrar nadando, Dalle aí, Dolphin, dalle aí. O corzo que matastes. Mira que pasitos cortos dou, Cibra. Mira, corre, mira, aparta. Mira, aí va, eu vou. Mira, Hanuchi, mira, burro. É que non teño estamina, creo. Vou arrastro. Ai, que pasa? Helicóptero. Ai, que burro, se non podo disparar. Pois vos axudar. Si, a vos ahora mangas verdes. Esperade, non morrades, amigos. Tomá polo cu. A chuparla. Ala, veña, a disparar a tu puta madre. Podes... Ala, a seguir correndo con Cibra. Se nadades tedes unha escaleira aquí na esquina. Está guapísimo. Mira, Bryce, mira, fa ocho delfín, mira. Epa. Iba a saltar por arriba. Non me deixa saltar máis. Desde que me dejaste. Cuidado que vai traer un granado gilipollas de David. Tirei a bola longe para non darvos. Sí, tranquilo. Sí, xoga. Hai francos, Lástima Sí, non che den a puta. ahora cambia de tema. Lástima non che den a puta cabeza. Morto. Buah, se me deixara subir sería a hostia, a verdad. Sal de aí, que te vin. Mañan vou ver aos rapantes. A donde? Aí está. Ei, Vai, caeu un morto de arriba. Que mal falaos son, Berrou como un horraca. Onde están en Santiago? Ala, a disparar a tu puta madre, máquina. Aquí hai un arma buena. Buena, bonita, barata. Pero non sei onde. Hacia Arriba. cultura. É arriba.
Pero cantos conciertos hai na Cidade da Cultura estes días? Terán que usar para algo a Cidade da Cultura, sei que facer. Ah, o atardecer no gai... Teñen moito que amortizar, hombre. É gratis eso. Sí. Que vai carallo vai ser gratis? Hai que pagar fijo. Que pasa, amigo? Ti de aquí ou ves a festa? Gratis. Como que gratis? Un Juggernaut! Donde? Donde hai un yogur deses? Non sei marcar. Bueno, disparei ya unha perna e morreu. Acabo de ser isto. Matei o yogur. Toma, ojalá fora ¡Oh! con trozos de fruta. Estou morto. Escoita alarmas, a mí as alarmas non me gustan un carallo, Au! Mortero, hai de todo, hai de todo. Mataronme, hai francotiradores, tío. Francotiradores, tío. Hai francotiradores. Meu, aguantan dúas putas balas. É gratis, di, Carlita. Como que é gratis? E a que hora é eso? Se Cibran quere ainda Cago no llevo. dron da virgen. Xa vin o francotirador. Vaise comer unha bala de plomo, amigo. Como queiras. Eu tamén o vim. Jódete. Como me curo ahora? Outro menos. Vale, xa está. De noite, nada, de noite non vou. No, Juggernaut! É lo cando pensabas que iba a ser pola tarde. Podía ser pola tarde. Era atardecer no Gaiás, Vaya dixeches. hostia, te acabo de meter, amigo. Xa foron gratis o ano pasado, Vais que? pero unha cousa que non cobran Cuidado que hai aproveitar. un Juggernaut por aí. Entrou dentro da puta casa esta, meu. Táme seguindo, xa táme dentro. seguindo, táme seguindo. É que David é como unha vella. Elo? A partir das 7 da noite para ele xa. Si, os días que non fago stream ás 9 estou na cama. Mira. Ou ardés, bueno. Pero non sempre, depende do que teña que facer. Hai veces que vou a unha. A 1 da tarde, E tanta bala e tanta mierda para que non haxa nada. Hai máis xente, outro Juggernaut. Ali hai un helicóptero. Mica! Vou coller altura, vou coller altura, vou coller altura. Tranquilos todos os chavales. Non vexo o helicóptero. Está ali. Aí Vos está ali. tranquilos, vos tranquilos, vos tranquilos. Meu, é que ten unha puntería o pavo ese. Tranquilos, Morreu, chavales. morreu. Morreu. Todos de ¡Mortero! arriba. Como que mortero? Márquemelo, márquemelo. Si o vira. Como que esos cabrones? Fala ben. Que non costa nada. Onde está o mortero? Non vexo o mortero. Non sei me tirarme encima. Que carallo me está disparando, tío. Vas parar! Matache. Hostia. Buena. Vou coxo ainda encima. O helicóptero témolo aquí, cando que irades marchamos. Eu non marcho hasta acabar con todos. Far ben, niño. Son un auténtico asasino sanguinario. Retirada, porque retirada. Horarios das galiñas, de jubilación. Toma, outra arma que teño 4 veces xa. Que ben sona esta pistola, amigo. Ti bichesme pero tamén te vin. Jalipollas. Algún máis por aí? Caixa que reventar o cerebelo. Perepe. Cagou por ela esa. Hai un arma aquí chula, a ver. E dalle, como que estás muerto, gilipollas? Enseñoche sin falar, tú, arai, Aquí hai arma chula, señores. Vou? Un momento, é que se baixo de aquí mátome. David, se baixo revívesme. Si, salta, déxame ver como vais. Espera. Non me deixa. Vale, A ver, é un punto de espera. habilidade. A cando queiras. Perfecto. Aí vou, alta logo! Mira. Sabes as ardillas estas Ei, que se tiran entre árbol e árbol? que che pasou? Desapareciches? Reaparecí.
Sabes Ah, as ardillas estas que se tiran de Sí, árbol a árbol? sí. Pues literalmente eso. Mi má, pero tú unha cota virgen. Vale, vou collo o helicóptero, vou por ti. E vou... No, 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 que vou a pé, non te rayes. Si, home, que vamos tamén á misión. Que xa vou pa aí, ti espérame, que tardo nada, xa estou 200 metros. Vaya hostia me metín, que chulada, meu. Epa. E aquí sale algo tamén. Se me enamora el alma, se me enamora. Superman mal. Super mal. Caiu como un plomo. Ardilla voladora fail. Onde está o que chama gilipollas? Que estou aquí nunha rabia. Ahora me cago en Dios. Pues nada. E despois, Ah, estaría. non hai para aquí. Ai, que me tiro algo. Espera que estou investigando aquí os chavales. Que fai esta aquí, meu? Cibran, mato ou non a mato? No, deixa, que é unha civil. É que teño aquí unha movida co meu colegón. Deixademe reventar a min, non lle Vale, dispares. para, non lle vou disparar. Collémolo. Vou non enganchar, vou non Vale, enganchar. vale. vou non enganchar. Engancha hoy. Se va a enganchar, se va a enganchar. Cuando lo Engancho. enganche bien enganchado. Que, compañeiro? A quen chevan A ver. gilipollas? Vou te levar cos meus colegóns. Vente, que te vou levar cos meus colegóns. Vente. Vas facer unha cousa, para subir o helicóptero. Non sei se che deixa subilo se está vivo, Espera. Sí que che deixa, sí, creo A que sí, ver, dalle aí. Non me deixa. Non che deixa. Pero No podemos... coche. Espera. Non che vai deixar. Teño unha idea boísima. Se me deixo meter no coche, teño unha idea. Tendes C4? Non, pero teño granadas. Perfecto, me sirve. Sí, no coche sí que me deixa. Mira. A quen chamabas ti gilipollas? Por favor, procede ca granada cando poidas, se és tan amable. A ver. Encontrei a puta arma. Si baixa, reventade a cabeza. Vale, perfecto. Unha M14. Ala, a tomar polo cu. Xa está. Ei, quen dispara aí? É Brais. Vale, vou coller o helicóptero, xa non hai nada máis aquí. Será seu primo, que sei, estará picado ahora. Mereceu a pena totalmente. Que pena non haber podido meter un helicóptero, subir hasta arriba de todo e deixalo caer. De unha chulada. É porque non podías. Non me deixaba subir un helicóptero. Brais, aquí, estou aquí, ven por min. Onde? Onde estás? Aquí. Vamos por el no helicóptero, ven, ven. Enamora el alma y me enamora. Que fai? Porque se estás de pé podem absorber as aspas do helicóptero. Sube aí. Ya, vamos. O aspas. O Vamos Lolo, á misión. o Lolo. Yago aspas, lolo. Yago aspas, lolo. Ei, pero a misión era aquí abaixo, coño. Marcoa. Como que aquí abaixo? Sí, en 2,7 kilómetros. Ah, no, había outra. Ou era esa? Era outra, Está- coño. Eu estou me liando. No, é que a da baixo fallámola antes, e puxen outra. Salta. Ah, vale, ahora entendo. Iba a dicir, non se escoita os aplausos. Mira, Brais. Un paso izquierda, un paso derecho. Un paso izquierdo, un paso derecho. Un paso izquierdo, un paso derecho. Pero eso fai máis Izquierda, rápido derecha, se left, das a right. Izquierda, derecha, left, right. Izquierda, derecha, left, right. Canto queda pa punto? Se mantés pulsado Hemos E, llegado ya. se mantés pulsado E, diche distancia. Cal é o E? A ver. No, non me di. Cal é o E? E non, merda, pensei que con que saltabas do helicóptero. Era para proteger o chiste. Sí que salto, Davis, pero non son tan burro. Ah, vale, vale. Ala, chúpala. Merda, o mando! Canto queda para chegar? Desenchufouse o mando. Agora. Non saltes, home!
A ver, home. Desenchufos no mando. Comercheste unha hostia no chan, Cibrán. Efectivamente, para teletransportarme a vos. Todos estos huevos de helicóptero. Podes no helicóptero. Non creo. A ver. Baixo por ti, home. No, sigue o teu rollo, sigue o teu rollo. Vale, vale. Te saímos de xente, Cibrán, cuidado, Acomata a todos. Por que non me deixan de transportarme? Porque estamos no aire, seguramente. No. Polo. Unha ovella, a por ela. Xa verás cando volvo, xa. Matei un corso tamén, Brais. Apunta, Dous. apunta. Vale, voume poñer nesta montaña É unha ovella. para ter altura. Ves aquí non hai nadie, Brais. Cibrán, eu sou teu amigo. Calquera lle leva a contrario. Vale, discrepo no que dixen. Ai, mazo peña, está petado. Home, Vale, xa teletranspórtate a nós, Cibrán. Teño non podo agora. É que vin a un Dispara aí, tipo, Davis. disparei sin querer. Igual non disparei sin querer, pero disparei. Cago en Dios. Cibrán, esperamos Joder, aquí. os paneles Meu, solares hasta que me deixen de disparar non podo ir. Ah, perfecto, pediron Unha unha canta cuarta. luz hai aquí, tío. Non me gusta cando é na neve, o xogo. Buena, Nico, que tal? Si é de noite, porque non hai luz. Si hai neve, porque hai Pero- Moléstalle todo, é máis pesado. É alumbra que flipas. E agora están me vendo, un helicóptero, en serio. Aí va, mira, man. Oi! Ah, xa tiro. Mi má, Dave está na cota da Virgen xa. Estou baixando a montaña. Como era a canción de... Iba a decir a canción de Davis, a canción de Heidi. Meu, quer recargar rápido, que che levan a puto a recargar o franco. Saca yo un moreno biciclista na cámara, tanta luz. No, mira esto, Mira esto. Cuidado, Qué puto asco dou, amigo. Italiano. Que o non é tan chulo, señor do helicóptero. Vive nuestra... Mi amore, mio amore. Espresso macchiato. Por Joder, favor. pues este helicóptero está... ¿Qué pasó? Ah. Ese helicóptero dispara, Ese helicóptero é dos tochos. Axúdate, Brais. Recarga, hostia. Morto. ¡Ay! Bajo Que la pensé moto que da estaban Virgen. todos mortos, fillo de puta. Xa non Que se, susto non me se deu, deixa tú. teletransportarte, Cibrán. Ainda estou a tiros, David. Se queres imos con este helicóptero a reventalos. Pero piaro. No, me no. Piara, piara. ¿Cómo se subía aquí? Vou a rescatar a Cibrán, Brais. Volvo ahora. Que non me faen falta, que Vale. son un lobo sol. Vou te rescatar, amigo. A ver se sae o sol para poder aproveitar a piscina e igualar esos brazos. Sí, hoxe onte fun a piscina. Pero... non fixo suficiente sol. E antonte tamén fun 3 días. É antes de onte. É antes de onte de onte. Chego, Cibrán, vou te rescatar. Donde estás? Estou matando peña por aquí. Que artificial sonou ese mensaje.
Está ben, debo sigilo de chill. Casi me das! Perdón. Donde hai xente? Que che axudo. Meu, como pode ser que a ver só unha persona non lle dera? Mira, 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 cantos! Cuidado, Cibran. Me cago en Dios. Bryce, teletranspórtate nós. Hai guerra aquí. David, Vou, axúdoche. por que me axudas, Simorín? Tanto disparan a nadie. É que hai drones, tío. Os rollos. Home, que penso que me matou a min? A ver. Vou intentar axudar. É que hai un dron, tío. Vale, dron roto. ¡No! Tibles, tamén che dixo, Liona. Quedou sin cola. Quedou sin cola o puto Soy helicóptero. como a ti. Aparcado. Meu. Vou axudarte, Cibran, non morras. No, pues quédame 20 segundos, Meu, como sobrevives un puto tiro na testa dun puto franco? Xa, va, ballesta. Vou, Cibran, vou, canto... Veo la luz, David. Non a vexas tanto. Vexo moitísimo. Como se tuvera unha lámpara en riba Canto che queda, canto che queda? 4 segundos, non chega nin de coña. Sí que chejo, sí que chejo. No, Morí. amigo. No, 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 non morriches. Non morriches, cureiche, cureiche. No, podesme curar fora de tempo, pero realmente... Xa está, Estamos cuidado. aquí os chavales outra vez a tope. Podes teletransportar, Bryce. Teletransportar. Quen me veu e por que me veu? Me falte Jesucristo antes pola tarde. Opa! Non me Pasa os viste. chavales. Estamos aquí os francotiradores. Estás moi simpático, ti, estás moi simpático. En sí, o francotirador é a arma que máis mola, Con diferencia. Eu veo a unha das... A única que lle vexo utilidade por agora. No, as outras pa cerca cunden, Bueno. Para cerca a 1 metro. Sí, claro. Na beira. Vou un pouco Estades coxo, á altura do mar? Ou non? No, non veñas, Bryce. Ímonos teletransportar a ti. Bryce. Joder, pois eu movinme. Vale, pues nada, entonces... ven. Bryce. Por aí hai peña que os coito Pero estás á falar. altura do mar ou non? Podes responder. No, estamos nunha montaña. Estás ti máis alto. Estamos no monte, estamos no Iroite. Eu que che dixen dos tacos, campeón. O que? A mí? Eu aviseite. No, a ti no. Cheguei O do imbécil traballo que- hai relativamente pouco. Caixa, cúbreme David, que hai unha caixa de arma. Xa me cubrín eu solo. Eu disparei igualmente. Non corras tanto. O que me como berrou ese, ha, pirolao. Fotito pa Insta. Hola, boa. No, escoitos, pero non os vexo, meu. Bryce, Caeuse lastimeime nunha parte do corpo, a ver se adivinas en cal. Ah, vale. na perna. Bryce non está. Caeuseme. Non me escoitaba. Ah, pero No, podes... Sí, avisoume o visor, pero pasto unha Ah, reunión. vale. podes unir. É como teredesme que invitar. O mortero No. está funcionando, polo que sei, Non che deixo unirte. A ver, miro. Estás no xogo, invítote. Estou no xogo, estou. Vin o mortero, vou no Hai reventar. Vale, hai vou que te andar invitar. ollo piollo, que o tempo anda doente. Ollo, piollo. Ollo piollo. Invitar. Polo vosso El Piojo instituto non- López. Polo No! vosso colegio non fora. Este tío é sumamente retrasado mental. Acábase de ir da partida. Dinlle a unirme, tío. É Este que tío, non son su normal, é que ten os putos... Ai, me falte Dios. Ten os putos controles de Me Xbox. falte Dios. falte De Dios. como malo. Me falte Dios, me falte Dios. Son esos hijos de puta. Non pastre paga porque xa estás todas. Primeira repetición do stream. É que dous pensando un momento, deu o meu perfil e dixo unirse. E xusto o segundo di, no! Invito vos outra vez. No, únete ti a min. Petouseme isto. Igual desenchufei. Non estou disposto a tragarme unha pantalla de carga porque dixeses tú.
E como me uno a ti, tesme que invitar. No, si vas ao Uplay podes unir a mí. Vale, e Eu cale, unir antes, cale o botón A no mando de Xbox. A X. Vaite ao couso de Uplay Que? e únete. Xa está, xa está. Vai ao coixo do Play Unity, a ver. Cibri Celta. Pero a mí non me deixa unirme. Sí, sí que che deixa. Como facedes? Eu unime antes así, Me falte Dios. Me falte Dios, me falte Dios, me falte Dios, Me fa Dios, fa falte Dios. Pero aquí non deixan de salir tipos. Era como un formigueiro. E aquí hai Me un... fa Falte Dios, me falte Dios. Estou dentro da terra. me falte l'outro Diglett. É verdad, buguiouse. Me fa Falte Dios. Que non me deixa unirme, que alguén me invite, por favor. Davis, invítao. Espera. Pero queres deixar de insultarme a aparecer, porque estás escondido. Cagón, que és un cagón. Chegouche. Pero onde hostia estás? Creo que no. Ah, sí. Explícame onde está a min este puto personaje que me berra. No, non estaba debaixo da terra, estaba chambugueado ali atrás. Ah, pero é que teño que darlle agora. Un pouco de Ubisoft en ese bug, correcto. Non o quería decilo porque xa me cebei antes con Ubisoft. Bugisoft. Este que fai aquí... Estou buscando a un tipo que me leva insultando hora e media. Cando encontre... Non hai desmembramientos, non? Non. Por desgracia. No. Anda, si andas por aquí, onde estás? Parecía que non, pero esas tonterías sumaronlle moito en videoxogo. Pero onde carallo estás? Vamos a ver. Si desde ali me ves, desde aquí tesme que ver tamén. Donde hostia te meteches? De Dios. Me falte Dios. Me falte Dios, me falte Dios. Toma, subín, tremendo escalador. Matei un corzo e veño Emilio por Brais. escalo. Non pasa nada, chegou aquí o médico de cabecera. Atropelloume Davis sin ningún O sea, motivo vai te aparente. rescatar, mátate por revivir. Ainda encima teño ferida grave, fillo de puta. É que foi sin querer. Moi ben. Sí, porque conducir non é o teu, Ah, xa me estou curando, creo. Toma, unha gorrita aí toda fresca. Sube aquí. No, non me estou curando. Non teño... Ben, A ver, compañeros, onde andades? a ver, espera que me curo. Que vou... Espera, Davis, que me vou curar, cabrón. Pero como que tenes moito cuidado? Onde hostia estás? Ahí está. Vou. Aí está. A ver, campeóns. Vamos, señor Cibrán. Uf, casi. Vexún! Ah, non era. Oh. Hola, boas! Aí estamos. Pois vamos donde digas. Que puta merda de coche é este? É un cochazo, meu. Davis. Adiós. Ese é o copino do coche este de merda. Pero pinchaste unha roda. Claro. No. Así anda máis. Eu noto igual. Que faz, Cibrán? Rompe a moto. Eu nesa puta merda de coche non vou. Meu. Pois eu si. Tira ante os hijos, tío. Meu! Para! Hijo de puta! Meu, que ahora rodas van pinchadas, meu. Mira É o segundo coche que me reventas. unha casa aquí. Hai xente, hai xente. Non doi xente. Ah, sí.
A min a xente suda, mas o único que me importa é o teu coche de mierda. Xa non quero, xa está a reventar. Vamos, Cibrán, que hai unha casa aquí. ¡Ah! ¡Merda! Vamos polo cu! Karma instantáneo. Pensei que estaba máis longe do coche. Lástima fora. Si, ao Vaya, final... que falso acaba de ser eso. Pero que está cubrindo do tiro, tío. Eres tontísimo, meu. Pa que te revives de me revivir eu? Igual, que máis dá? Xa está, listo. Ese dá eu, como berrou la virgen. Veñen aí máis, Veu. Ben. Pola carretera ven xente, creo, Como vai xente pola carretera? Sí, por arriba. Para unas gafas que no sean transparentes de farmacia. Gracias, Borja. Eso dá eu, ya. Para unas gafas que no sean transparentes de farmacia. No, oye. Ves, aquí hai un carro guapo, de verdad, tío. Unha puta merda que traías antes. Mira unha lancha. Hostia, un jabalí. Mira, reventeino. Que cojones facía un jabalí e un puto corzo fornicando? No, non estás por... Que dixaches? Sí, vale, escoitei ben. Que vas, facer exercicio? En serio me estás dicindo que non podo trabar o tipo con aquí? Vai, vete a la mierda, tío. Que queres, correr? Non ter huevos a correr aí. Ei! Non se moven as bolas de billar. Vaya mierda de xogo. Que facedes? Estaba desactivando unha mina. Non o entenderías. Non pasou Unha nada. minita. Que é eso de aí? Ah, era un corzo. Bah, pasa a calcar, confundimos. Matei a 2 civiles. Moi ben. Perfecto. Xogamos o ping-pong con balas. Está complicado, Eu vexo lagunas, esa idea. Ai, Dios de Dios. Subo. Tremenda placa solar, teñen aquí. Que é cofrialis? Hai un coche, piramos de aquí. Conduce ti, anda. Outro jabalí. Pero queres usar ese coche? É que non hai máis. Colle, arrancamos. ¡Cabrón! Ala, xa non hai coche. Hijo de puta, tío. Serás hijo de Polo puta. cu, por reventarme a moto. Moto por moto, coche por coche. Subo... E ao final todos a pé. Hai un aquí, hombre. Collo, e non o rebentes, anda, conduce ti. Pentoulle mal ao coche, por lo que sea. Para ser conductor de primera. Pero cantadesme cancións desas, senón non conduzo. Abre o mapa e miramos algún sitio donde ir, que pode estar ben. Eu digo de aquí. Eu mira. iría... Aquí. Donde? Eso é un bivac, tío, e xa fomos. Mira, donde che marquei en A. Aí non fomos nunca. É todo reto pola carretera. Coche. Me cantade. Por aí. Ah, por ela. ¡Hostia! Listo. Para ser conductor de primera, acelera. Acelera. Para ser conductor de segunda, ten cuidado con las Mira, drones. curvas. A tánica do conexo. Zigzag. Sí, pero o dron vai non seguir, non? Ou non? Ah, no, pues no nos sigue. Viva nuestro conductor, viva buscando, nuestro conductor, Mira, cocha adiante. Conduce y maldice y dale a la bronca. Y... Ay, que se me acabaron as balas. Viva nuestro conductor. Este non é moi boa señal, Tor. Vale. David se hizo pis en el saco de dormir. Espera, aí atrás. Sí,
Sí, todo reto por arriba. Todo de reto por arriba. Síguenos algo, non sei o que, pero síguenos algo. Olleta. Mima, como tira esto, chaval. Mima, mima, mima. Eu creo que podemos baixar. Menuda base. Baixa allí. Por que hai música? Porque creo que nos Chegamos dije de ao final todo. do xogo. Ese sonido de explosión, así como bastante tocha, non me genera moi... Mira, hai 3 tipos aí. Mirad esta base, tío. Arre, hostia, que complicado de darlle. Os 3 mortos. Que vas? Que base? Aquí donde estou eu, se mirades cara onde está marcado, hai unha base. Quen eres tú? A Eu? ver. Ah, ya. Quen eres tú? Tú ou eu? Xa deme ver unha Eu cousa. son Cibrao. Ui, cojo na virgen, é pequena, Pero eso non é unha base, eso é un pueblo. Bueno, non sei en que pueblo viste, ti, amigo, pero eso Brión non é. Eso é Jerusalén despois de ser bombardeado. Mi madriña. Va burrado. A É ver. un pueblo que parece ser bombardeado fai 2 días. Igual foi David, acá de bomba fácil. Bueno, eu vou ir indo. Calou, chat. Hai xente, eh? Pómelo Pero ben. corren os cabros. Vamos, no. Ah, centro de entrenamiento. De loco, isto vai estar petado no siguiente. Vou botar un ollo. Eu escoito música de repente. Pois cántanos que escoitas. O sea, música, Mira. non cancións. Aquí hai un. Todo ben. Hai que matar a Solo este. en palabras as declaracións de Bryce. É dos duros, non... Morto. Meu, hai que matar ao comandante, non a ese. Ah, vale. É porque é comandante, Xa mate- que xa mate- comanda? Eu que sei, porque o comandante... Así jodes a moral. Faime gracia. Non le des o guión a preguntades do olor do... ¡Ay, do mortero! Lima, David, ese chiste. Non o escoitou nadie, creo. Que chiste. Dices este o comandante o que comanda. Que se vive así. Ah, pues non hai tanta xente, eh. Vamos a ser os modales. Vale, igual sí, igual David se encontrou. Estes voulles lanzar, non teño nada para lanzarlles. Mima, o cae aquí! Mima, hai un dron gigante. Hai un dron pero dos moi tochos, grande. tochos. Moi grande, eh. Dispáralle na parte roja. Parte roja. Vai romper. Mar polo cu. Veña, tomar polo cu. Pero alertamos. Eso sí. Alertamos a Eso si, xente. enterouse todo o pueblo, eh. Hombre, non te jodas, reventamos o dron ese guapísimo que teñen, a saber canto vale. Vou desactivar isto. Joder, ainda non podo usar o meu dron fenómeno. Un dos morteros desactivados, non sei se hai máis. Pero cantos... Veña por pola esquerda. Cúbreme. Morrín. Momo. Uf. Momo morrín. Quen está fora de todo? Eu desde arriba. Cibra. Cuidado, Bryce. Non, xa está. Teño unha idea. Ten un Juggernaut. Vou pillar a altura desde a Onde? torre de control. Pero non se ve unha merda, tío. Buenas, Lil Chris. Escapa, Bryce, escapa, corre por tu vida. Onde está o Juggernaut? Vale. ves. Morto. Buah, o civil ese, o que non este morto este civil non cree nadie. É Capitán América. ¡Ay, puta madre! Usar escalera. ¡Hostia! ¿Dónde estades? Vale, hai un Franco ali. Vou morrer, eh. Unha ayudita. ¡Mortero! Chic, unha ayudita. Eu... Marrin.
Cago en Dios. Pero que me matou? Si estaba onde vida. Que me matou? Vou intentar reanimar co dron, que antes podía, pero non sei por que ahora non. Antes o dron deixábame revivir, tío. Ti podes te revivir, vale. E ti, Cibran, non te podes revivir? No. Pois vas ti a revivir a Bryce, que eu estou a Cibran, que eu estou arriba de todo. Vale, eu vou... Ei! Si podo, que hai aquí un... Que fai un obrero cunha pistola? Va, Imbécil. vouche matar a ese. Indignadísimo, tío. Eu por eso mato os civiles, non me fío, tío. Non hai que deixar cabos sueltos. Onde estás, Cibran? Vou coxo por ti. Me la pela. Sube por a escalera. Quen me dispara? Me cago esto. É que Morreche. tamén morriche nun sitio, fillo. A ver, vou intentar ir. Sí, Vou intentar ir eu. No, desplego en ti, Espera que hai un aquí. Está o puto dron ese gigante diante de Despleguei Cibran. en ti, é que a min reventou Cuidado que hai un puto dron. ese, tío. Vou intentar ir onde a vos. Hai un dron. Estou a 390 metros de Bryce. Vou intentar ir por ti, Bryce. Ah, Que va, imposible aquí. Por que estou vendo o meu propio... Vou, Bryce, vou. Vendo por aí. Quedame 300 metros, Bryce, non nada. Que te xente, Bryce? Hai un dron grande aí diante. Tranquilo, que eu non lle teño medo a nada. O ya ornamos. David, ven aquí. Pei, be. É que me puxe nerviosa. Estou curando a Bryce, e vou. Cuidado. Teño un helicóptero dos tochos. Vale, vou. Dos de conducir? Conduces e eu disparo. Perfecto, vou. Eu estou preparadísimo, Estou indo, estou indo. Non Se suba... va a ver un follón que non sabe ni dónde se ha metido. Cargaos a todo lo que se mueva, Dios. Vouche meter unha bala na cabeza, obrero de mierda. Verdad que dá rabio que din, tío? É que non me jodas. Estou deixando os civiles vivos e estes fillos de puta dos obreros teñen unha pipa no bolsillo. Súbete, David. Rápido que me mata. Pero é que non debise de disparar, Cibran. Porque viña cara a min. Este helicóptero é de dous, Bryce. É de dous. ¡No! Cuidado, vai. Donde hai xente? Achégame ao dron. Aí, zumba. Aí. Velos. Que vou ver, eu estou disparando a nada. Pero algo lle darei. Vale, espera, que ti aquí van este solo. Fenómena, esta xogada foi fenómena, ¡Ey! Cabrón de mierda, hijo de puta. Era visto, home. Xa está, non vos mato. Queredes subir ou...? Ai, matei un aliado. Da igual, Ah, tamén eu, cando os vexo. Donde hai xente? Eu creo que non queda nadie, Imos pa outra base. Espera, que queda unha pistola, bueno, coller, a ver que é. Si eu primeiro vou me curar a perna que me rompeu Davis outra vez. Vamos, Ni má, que velocidade pilla este helicóptero cara atrás, amigo. Vou onda vos. Hostia, no, está lo bonito tamén. Ali hai xente, non? Como saltou, chaval? E o de arriba flipas, que o dar desmayouse, Polo que sea, dá o que ten dalle na cabeza tamén, pero...
Ah, pero si teño aquí. Como cambiar as armas. Subimos neste coche ou... Rompín a moto. Vou subir e espero vos no coche. Conducide vos e levademe onde que irades. Son o vosso pasajero. Era mellor outro coche. O que era mellor era outro conductor. Si acaba de dar a volta perfecta por aí detrás. No fura... Ui, Cibran, Cibran. Cibran. Xa está, home, xa está. Pensei que está? estabas FK, tú. No, estaba... Ahora está. Buah, tío, metime un... Cambiei o franco e destruí como era, amigo. Dios. Eso pasou a min, eso jode moito. Eso pasou a min. Ah, non, si que era este, era este. Como era francotirador? ¿Esto qué? Sabes que podes... As ventajas telas que poñer, non? Si, estaba neso, de feito. Cando que irades conducir. Hai peña, Dispara aquí. Ya no. Non pode ser, meu. Non é un puto franco, é un fusil con... Ah, que putada. Que cagadón. Levademe onde que irades, parece levalo da súa tumba. Creo que vou cerrar stream, Xa estou algo cansado. Ala. Estou cansadiño, vou ver se está facendo alguén raid. Pois non que che dicir se queres ir escalar un pouco. No, estou cansado, o sea, son ardez. O sea, en stream no vamos. Déxame ver quen está... Día jodido. Quen está en stream. A ver... A moto non explota. A ver, Debería. a ver... Pasadevos a saludar... Esta chica creo que nunca lle fixen. Vino outro día. Cuidado que aguanta a moto, Vino outro día. Sí, son duras, As motos son duras. Raid. Tú estás dura sin ir alguien. Vou quitar isto de aquí un momento. Vale, pois pasadevos a saludar e avísovos. Mañán seguramente farei stream tamén. Avísovos por aí e... Boas noites, Alessi. Falamos por Discord. E nada, inicio o raid e veño, boas noites. When to